Moi ben. Vamos a recordar un pouco o que pasou a última vez. Despois de distintas fechorías, maquinacións e terribles decisións polos nosos compañeiros, chegamos aos 5 minutos antes de entrar á cea, donde todos vos prepararon, intentaron a alguén seducir a Blacalabos e expulsaron ao noso compañeiro Brocan por sucio. Non exactamente por sucio, porque non é que este sucio como tal, pero non estaba acomodado aos estándares ducales deste sitio. Polo tanto, vou cambiar a escena, vou pedir perdón a algunha das persoas que están aquí hoxe. A cambiar. Ben, que vedes? É a pregunta que vos fago, porque debíades de ver o de José e o vosso. Cal é o José? Se botades un pouco a pantalla para atrás, debedes de ver como non hai unha habitación onde está... Non están todos no mesmo plano, vale? É dicir, se José ahora sale para fora non vai a topar esa sala ao lado, non vai a poder ir andando. Pero para que vos vexades un pouquinho. Por que os de servicio son tan chulos? Por que os de servicio, que cojones? A ver, eu busquei un toque de servizo e apareceu-me ese man. Dixen, non vou buscar máis. Por que caeron dun gindo, tío? Sei que me estou perdendo. Saíron así. No, o peor é que teñen fucking corbata e traxe de... Saíron así, que non se queixa. Eu que atopín en internet. Subino aquí e dixen, así quedan. Se se ven raros, pois... gracias ao artista. Ben. E iso dei? O mago. Meigo. O Tomeigo. O Meigo Otto. Ou ao mellor é o seu nome. Non o saberemos. E vos ter que dormir no mesmo sitio que esta xente, tío. Non ten por que ser no mesmo físico sitio, pode ser outros lados. Aquí o que tedes diante, vale? É unha sala maxistral, reducida solo a un grupo moi selecto que sodes vós, o duque e a duquesa, e o mago Orondo que tedes ali, que ainda non se vos presentou, como se concentrasen todos os muebles caros rodeando a mesa disposta para vós, os comensales. Hai unha cortina enorme que cubre a parte norte desta sala, tapando o que habería ali. O duque está acompañado de ese home Orondo, a duquesa, distante, seguramente lle está dando algunhas instruccións ao servizo, e... tiradme percepción. Pero nadie dixo nada do traxe de Rowan chopeado como os cojones do Blacalabos. No, claro, no, é que isto é traumático, pero de Lara é para matar al jefe. Señalen a Elara, eu non quero dicir nada. Señalen a Elara. No, empezo moi mal, Hostia, vale, Elara. Eu paguei polos meus roupaxes e van a ser vos. Son vos, son moi vos. Son moi vos, por eso estades aquí. Elara, vale, a ti parece escoitar, vale, destro entre os susurros, que parece que a duquesa está aí dando unhas ordes, está dicindo que ten que estar todo listo e preparado para mañán. A súa armadura incompleta, incluso. Ben, son as únicas palabras que pode rescatar. Vou comentar baixo a él, a Rowan que o teño ao lado, non? Sí, podo comentar, pero o servizo vai vos pechar as portas porque xa estades presentados. Vanse a pirar de aquí. Onde vai? No, as portas non se poden pechar ou abrir, rapaces, non vos vou a facer esa macacada. E de repente podedes darvos conta como o duque quedas vos mirando, se vos acerca o mago e Rowan. Subouse por enriba da mesa. Non se sube por enriba da mesa, non hai máis sitio, é 5 pés, é 1,5 metros. Non sei que. A ver, é un dibuixo un pouco trafalleiro. Está feito así a posta. Vaya. Rowan, hai uns ollos que se quedan mirando, sorprendidos, gratamente, de maneira sorprendente. Alguén nesta sala que se queda a mirar, sorprendida. Non sei se vas facer algo antes que nada. Vou a inclinar levemente a cabeza e sonrir. Moi ben.
Pois, como bo huésped, vamos a decirlo así, o Duque preparou o servizo para que vos puxeran as sillas, para que vos sentárades. Ah, sí, moi ben. Vide, sentádevos, tomade asento, tedes uns excelentes traxes, vestiduras. Ah, por favor, disculpademe, este é o meigo Otto. Chámase noso- Luto. O meigo Otto. Vai como unha moto. Ves que este home é moi grande, pero baixiño. Acérquese a Que ela significa iso? e pidille a man para presentarse. Doulla para saludar. Dache un biquiño na man, en plan... Escoitada logo ese biquiño. Fai. Ah, Dios. Un placer conocerla, señora. igualmente. Entón, vaise poñer ao lado. Vaise acercar a Rowan. Rowan, neste momento, que é o que se che pasa pola cabeza cando biches a túa antiga mestra, a Helena? A primeira pregunta que teño é se está moi cambiada con respecto ao última vez que a vin. A ver, ti nunca habías visto cun traxe así, vale. Eu asumo, No, bueno. aquí a ti tesme que corregir moitas cousas porque vamos ir sobre a marcha, que hai cousas No hai que non problema. están no tal, pero eu creo que está máis gracioso. Ti asististes á súa boda? A ver, sí. Sí. Dende Se pode lonxe... considerar a supuesta boda que puderon ter ao mellor nun pueblo de mala muerte, sabes? Sí. Bueno, Foi por toda parte da súa unha familia, celebración, é dicir, estes nobres Sí. cando intentan aproveitan ao máximo que poden. A ver, foi o evento quizás do máis ilustre, sabes? Xusto. Do meu pueblo. Xusto. E cando che foxes despois diso? Calcula 6, 7 anos despois, ao mellor. 6-7 anos despois de que casaran. Moi bien. Moi bien. Pois unha carta sorpresa se ve a súa cara, ti estás con esas emocións e o man ofrece chamán. Nunca mellor dito. Sonrindo. Bueno, do llamán, non saber. Apriétache. Parece como se estuvera Vale. tanteando a túa forza. El non ten moita, pero é máis un xogo. Entón, vai se parar diante do noso querido Bracalauros. Vas a quedar mirando a esas roupaxes de arriba para baixo. Vai a estirar os pequenos tirantes que ten de arriba para baixo. E quedas mirando, Bracalauros. Ofrece chamando unha maneira máis nobre. Dolle man. Encantado. Vostede, polo que me dixo, porque xa me dixeron, debe de ser outro dos nobres do reino de Galicia. Se mal non recordo. Fillo de puta. Así é. E dixeronme tamén que vostede está versado nas artes máxicas, como a min. Eso é verdade? Bueno, digamos que teño un don, pero non creo que sea ao nivel da súa merced, o mago da corte. Ah, non sei se tan modesto. Veña, síntense aquí. Ao mellor non son eu que debería decir eso, pero póñase que eu quero ver ben. E comida che, ofreceche esta silla. Tirar unha percepción na silla. tira. Ui, Emenda silla, boa. Unha boa Moi silla. boa. Ah, pois a verdade agora que o dis son as típicas cadeiras de ricachóns, vale, que teñen 70.000 florituras, sabes? E están, quizás non sea a máis cómoda do mundo, pero por a opulencia que trata de amosar aos demais. Bueno, Vale, séntome. presentados todos, postos aí.
van vos a dicir que os vos entedes, pois como o vosso servicio podes poñer ao lado do vosso servidor. Non sei como dicirlo de outro xeito, non? Vos sodes os que xurachedes o día anterior de que erades os traballadores, compañeiros, seguidores de Black Alabos, polo tanto, Móvase Rowan, móvase Elara. poñedes vos como a gustedes nas poucas sillas cadeiras que quedan. Entón, fijades vos que o que tedes diante é un mantel moi ben preparado, elaborado, moi traballado, tamén con distintos dibuxos de temas florales relacionados tamén co mar, e sobre todo o escudo, o emblema do reino de Keoland. Aquí parece que se leva máis por todos os lados, prácticamente. Rowan, hai unha cousa que che chama a atención. Vale, ti estás acostumado a que cando vas a unha taberna que este asociada ao rei, pois que hai cadros do rei ou, sabes, hai moitas escenas por aquí pintadas. Nesta sala non hai ninguna. Non hai ninguna onde aparecer ao rei. Ni unha. Ni o rei de agora, ni o anterior. Ni un rei. Unha pregunta, pero polo pasillo sí que había. Polo pasillo sí que había. Sí, vale. Moitas escenas. Pero aquí, ni unha. Ben. Vedes que polo menos tedes 6 cubertos en total cada un de vos. 6. E no pouco que vos sentades, as portas ábrense e de novo o servizo volve a entrar, cargados con distintos pratos para cada un de vos. Plonk, plonk, plonk. O do que dai un pouco igual o que este sucedendo co servizo. Importa de 3 napias o que está entregando. Sin embargo, vais a vos quedar mirando. E vos a pedir que lle contedes algo que fixechedes a última semana. Como é que acabachedes traendo guardias? Como acabachedes traendo guardias? Non, como acabachedes traendo prisioneiros. Fochedes guardias, eso. Estamos prestando axuda a Salmars. Simplemente. Es que se queda mirando con a cara inquisitiva a ti, a tu compañero Rowan e a Elar. Parece que vos intenta leer esas emocións, pensamentos e xestos para ver se pode denotar algo maiores, como se buscara a mentira no pouco que dixerades. Oh, e así que Salma, é verdad, a comitiva dixera algo. Certo. Moi certo. Pero ainda non me acabo de creer de todo como é posible que unhas persoas de, bueno, tanta tanto valor, podan estar a cargo dunhas tarefas duns gardas normais, correntes, na verdade. Sei o que me dixo hai unhas horas sobre, bueno, que cada un tense que facer sair a ver como farían os demais, pero quedaseche mirando, Black Alabos. Non é un reino que teño moi escoitado, señor Black Alabos. E ves como no momento en que están os pratos dispostos empeza a utilizar un dos garfos que ten á esquerda, co que sería unha especie de pala en miniatura, para empezar a comer este lustroso plato que tedes aquí. Algún tipo de peixe que ao mellor non bichedes en moito tempo. Ou parte dun peixe grande. Bueno, é un reino moi lejano. É normal que non se escoite moito del. Tampouco é moi grande. Se quere, podo contar cousas sobre el. Vache dir que sí. Conta. Mentras vas ter a conversa con el, vas fijar que o meigo Otto vas a quedar mirando moi atentamente. Sen deixar de tragar, cortar e comer. Agora ben, vos, Rowan e Lara, alguna vez utilizachedes alguna destas ferramentas que tendes á man?
Eu penso que non. O sea, bueno, a ver, se un coital ou un garfo, sí, pero se me dis que hai 3 distintos, pois teño que tirar de memoria do que puiden aprender, sabes, no curso express que nos fixo outro día. O fixo Blacalabos aí, vamos, 1 hora e media, prácticamente. O sea, a ver o que me acorde, macho. Sempre intentarei, non sei, ser recatado, non comer en demasía, sabes? Pouco máis. Hai algo que te das conta e que parece que, bueno, Elena mírache moito. Quereseche mirando como si quixera falar contigo, pero non parece o momento adecuado como para que pudera irrumpir como solía facer cando che daba ou che ensinaba a pelexar. Cousas. Blacalabos, Dígame. que se che pasa pola cabeza mentre estás falando? Nada. Solo vas contando a historia, concentrándote A conversa. absolutamente nela. Como se estuvera todo feito xa. Como se estuvera todo feito xa. Pois xa, a música nos está poñendo un momento. Non, non Ahora hai sí. sonido. Parouse. Foi un pouco mono. Vale. Moi ben. Moi ben. Pois compañeiros, eu creo que ao mellor Blacalabos sí que ten os xeitos, non? De Sí. saber tragar e comer isto. E de sentir como a mirada do Duque atenta ás vosas mans cando ides dar a primeira palada da comida. Blacalabos, ti estás moi acostumado a estas ferramentas? Claro. Sí, de toda a vida, non? Home. Moi ben. Os outros dous, tiradme historia. Para lembrar, a ver como debemos facedes. No, hombre, no. Vale. Lara, ti tes a sorte de poder recordar ou mirar, chamo como queiras, vale, sabes cal é o que tes que facer para comer isto, sabes a técnica, vamos a decirlo así. Non hai moito problema. Sin embargo, podes ver como Rowan, non sei se estudar é a palabra, pero velo dubitativo, moi dudoso do que está aquí a pasar. Podo yo dicir mentalmente. Podes dicir mentalmente? Sí. Vale, pois pues dejo yo. Que lle dis? Colle eso de aí, onde está? Dijo, coño, a disposición son as mismas que as miñas, non? Pois dijo, yo collo os que collo, sabes? Este, Seguir o da os meus esquerda pasos, ou da dereita. simplemente, Sí. ¿no? Básicamente dijo, colle estes. O, sabes, o da dereita de todo, o esquerda de todo, según o que teña que coller. Mensaxe? Non é é mensaxe. joder. Non é magia, é habilidade. Sí, é verdad, vale. Sí, non dixo nada. Non lle non fajo dixo así nada. diante da cara, oi. Sí, non pasa nada, non dixo nada, tens razón. Pero podía. Poderías. Sin embargo, sí que ides ver ao Duque como se vos queda mirando, como ve esa dúbida en Rowan durante os momentos. É como se houbera chegado a iluminación. Colles ben o que deberías coller. Ahora ben, ao mellor a técnica, o saber non quere dicir que che vai a dar a habilidade para facelo ben. Porque podes ver por un momento o peixe como está medio aberto, recheo con distintas verduras, legumes e todo o demais. E parece que os demais están empezando a fedellar no animal para poder comer ben. Vale. Todos tiradesme destreza. Ou salvación de destreza non, carallo, xa me fodería. É un xogo de mans, eu creo que pode estar ben, non? Estás pedindo ti moito. Eu os vou a joder sempre. Creo que non pasei do, non sei. Do 8 nestas... Si, eu logo, as últimas sesións non saco nada, é increíble.
Bueno, alguén tuvo máis peste de camiño. Hostia, Blacalabos. Alguén aliou máis. Hai que poñer isto como de Slade of Hand. Solo poden comer os rogues. Os rogues. Porque... Blacalabos. Que acaba de pasar aquí? Ti... a mí foi gracia porque é pensar como... O que lle explica, no, joder, tense que facer así. E de repente de algún xeito, sabes, ao mellor porque é o momento de tello que explicar ao outro, estás, No. sabes? É o A que situación fago. de ter que enseñar. É que eu como distinto. Eu como raro. Eu corto a cabeza, separo. Abro o chisme en canales, playo pola chisme de... No, é que eu prefiro comelo todo aberto. E Lara, ti podes ver como o Duque está a mirar os dous cunha cara de noxo en plan... O sea, pero acabase de marcar moi fuerte a cara de... Como osan facer isto? Non o exteriorizou, pero... Duro. Ti... O sea, non tes ningún problema, Lara. Ti... Non sei por que estás acostumada a facer as cousas así, pero estás facendo ben, como ten que ser. Está agiando Jesús. Está guiando pelos, efectivamente. Debe de ser cousa do traxe. Ben. Blacalabos, tírame un dado de 3. Un eres ti, o 2 é Rowan, e o 3 é Lara. Un dado de 3. Eu. Bien. Damos un segundiño. Vale. Faime unha salvación de inteligencia. Quizás cear co que non foi a mellor idea. Vasme a pedir. Sí, pido cheo. Salvación de inteligencia. Solicitar. Ese sorriso. Non deja nada que non me río máis. Non me río máis. Muy bien. Muy bien, Blacalabos. Está increíble o que estás comendo. Está riquísimo. Está increíble o que estás comendo. Só podo decir eso. Vale. Pois disfrutades da comida mentras van facendo cada vez preguntas un pouco máis diferentes. Vamos a decir así. Brocan. Brocan. Troca. Hola. A ti meteronche nun cuarto donde hai 3 máis do servicio que están a roncar que te cagas a esta hora. Non é moi de noite, pero parece que esta xente madruga Eu viño o agora, suficiente. Deixaronche aquí apalancao como se foras un obxecto máis hasta que o teu amo che veña a rescatar ou pidan dos teus servizos. Polo tanto, que é o que vas facer? Preguntoche. Vou salir daqui. Vou intentar non despertar a xente. Vale, tírame sigilo. A ver, non vou en sigilo, sino que intento me mover sin pisar moi fuerte. Vale, sí, entonces non hai problema. Pero non é sigilo como tal. Vale, ok, que salida fora de aquí. Aquí, Claro. joder, neste cuarto ves que está reino o desorden e cheira a pés e sudor. Moi ben. De fora ves un pasillo, interiores da mansión. Realmente o teu cometido agora é buscar os cuartos, verdade? Non se che oi. Sí, é o que quedáramos. Vale, perfecto. Ti me dirás, eres libre de moverte. Vale, pois vou avanzar hasta un dos pasillos. Vale, hai escaleras para arriba ou para baixo estas. Para arriba.
Vale, aquí entendo que é esquina xa, non? Porque Sí, non che leva a nada. Vamos a decir que por aí é donde volve, o sea, sabes que eso conecta a habitación onde estaban antes. O interesante é os sitios que podes ver ben, máis que nada. Vale, e outro Estos lado... polo menos. Isto sube ou baixa? Sube tamén. Sube. As dúas suben. Entendo que estas son as habitacións de servicio e todo isto, pois vou subir. Vale, tírame. Vamos a facer unha cousa. Vouche tirar eu. E agora que o faga sin que se vexe. O sea, sin que se de momento, escoita, de momento non vou poñerme capucha ni nada, vou ir normal. Ajá. Porque é o que é o que quero. Percepción. Vale. Ok. Velo claro e escoita lo demais. Escoitas o sonido dunha rata xigante pelexando cunha rata pequena. Parece que están a outro lado do pasillo. Como unha rata. Unha rata. Unha rata xigante, Como- ademais. Unha rata. Que caralla. Vou poñer aí para que podas velo ben, home. Espera un segundinho. Aquí o tes. Vale. Efectivamente, podes ver como unha rata xigante está a comer unha rata pequena. Ti me dices o que faz. Unha cousa. Que? Pola zona na que estaba abaixo por algunha casualidade eu pasei por diante das cociñas ou así. Podría ser que puideras haber pasado por unha das cociñas. Vale. Vale, mira, vou facer unha cousa. Separando o bruto de sempre. Podíades estar todos na comida. Non podemos, non tendrás. Non te entras. Vou tirar isto. Fixáralo ben. Vale. Vale. E voume acercar. E me te digo, carallo, vaya enchenta te estás dando. Es que a rata acaba de tragar a cola da máis pequena para dentro, como se fora un espagueti, e quedaseche mirando. E dixo, tranquila, non quero molestar. Solo estaba de paso. Ven, que non che deixa máis por aquí. O señor vaiche dar nas costas. Vello inmundo. Ah, un señor que anda limpando por aí. Dis. O señor vaiche dar nas costas. Debías de estar a dormir. Echese a rata. Está a miña hora para comer. E dixo eu, ela non che apetecería comer algo mellor, máis rico. Podeche conseguir algo. Parece Sempre cando- dúbida, parece que llevas a poñer algunha trampa de por medias. No, tranquilo. Se queres podemos chegar a un acordo. Eu traioche algo e ti botasme unha man cun asuntiño aquí. Pídeche que ofrezas primeiro. Vale, pois podo ir á cociña e buscoche algo para comer. E se queres despois falamos. Vale, parece que a rata vai esperar a agardar a que chegues ti co que aparentemente lle estás prometendo. Polo menos solo polas Vale. expectativas. Sí, vale, pois vou á cociña. Vale, O sea, volvo a eso. obviamente no momento en que te vas a chegar á cociña vanche chimpar. Vale, é dicir, ti cando vas momente para a cociña vas a ver ao primeiro servente de que fai usted por aquí? Podo Boas, cidadanía? sí, mira, eu son un dos convidados que estamos, só que eu non me encontraba
encontraba un pouco indisposto para a cea, pero me dixo o señor que se en algún momento me atopaba mellor que me podría acercar á cociña e vostedes me proporcionarían algo para comer. Xa me atopo algo mellor, non sei se Sí, me se poderían quer dar pode levar as gachas que nos dixeron que lle tiñamos que levar. Perfecto, se quere pode esperar aquí que tampouco me corre presa, mas xa levo un bo rato tumbado por estirar un pouco as pernas, xa sabes. Vale, pero non ande moito por aquí porque... No, espero aquí na porta, non se preocupe. Vale, perfecto, vamos a decir que justamente van a sacar os seguintes pratos para os teus compañeiros, non? Pouco despois traenche un prato de gachas que che habían prometido. Non é a maior comida que hubieras visto nunca, é dicir, é un prato normal para que a excusa perfecta conforme deronche de comer, pouco máis. Vale, pois entonces moitas gracias, pois se me permite retírome a tomar isto. Sí, deixe o prato onde están os outros, no cuarto dos servintes, e descanse. Non lle recomendo sair pola noite. Os gardas poden non ser tan amables. Moi ben, gracias pola información. Me retiro e volvo para arriba. Aí está. Vale, aquí non vou tirar outra percepción para saber se escoito alguén por aquí arriba ou así. Non escoitas nada, parece que está a rata aí esperando. Vais mudando de sitio para cando ao mellor escoita algúns pasos. E de feito, cando sabe que és ti, entendo que o feitizo ainda se mantén, porque non pasaría ni 10 minutos. Son 10 minutos, sí. Correcto. Quedaseche mirando, ves que como a nariz vai saltando así. Vamos tirar, porque este sigue sendo un animal, en que podes falar con el. Trato con animais. Comentaxe, porque tes as gachas. Pero se fallas, vai a rexetar as gachas e vai a parecer putísima mierda. Vale, fallas por moito. Vale, está ben. 15. Vale, efectivamente, aceptachas de bo agrado. É tanto que sí, isto non é ninguna rata medio morta que puido coller, isto é unha comida decente dunha cociña, comida quente, de outro xeito. Non é a sangue da outra rata. E ves como se mete, empeza aí a comer, manchase todos os morros e devora o prato en moi pouco tempo. A rata, joder, é unha perna túa, é moi grande. Sí. Moi grande. Chámome Brocken, encantado. Ti como te chamas? Tes nombre? Eu son Pecas. Eu son Pecas. Pequiñas. Que manxa. Que boa, sí. Gustouche? Está moi bo, sí. Está moi bo. E tiña van de patacas. Pois se me axudas aquí, podo che traer outro máis e se seguimos por aquí. E que crees que te axude, sí? Antes dixeches algo dun señor, de quen falabas? O noso señor. Quen é o vosso señor? É o que vive nas alturas, sí. O duque? Non sei, o noso señor é o que vive nas alturas. Ese señor é tamén un humano? Sí. E por que dis que teño que ter cuidado se me ve por aquí? Esta é zona restringida? Porque ti és dos... Ves que queres mirar, ti non és un guarda deses. Nin és un servicio deses. No, claro, eu son un invitado. Pois? Por eso. Se queres podo che dicir onde, solo tens que ir para arriba, ás alturas. Para encontrar ao señor, dis? Sí. E ves que che señala. Ti non sabrás onde está a habitación do señor da casa? Non é boa idea ir agora. Non está. Ahora, dis. Non Non é boa idea ir ahora. Non está.
Non se pode ir se non está. E que pasa se entra se non está? A última estoupou. Teñen vigilancia. E podesme enseñar onde é para despois poder volver? Aí. E ves que che empeza a señalar para que sigas ao camiño e subas. Quizáis ao fondo ves unhas escaleiras que che permitirían subir. Pero dixe que siga, todo recto. É todo reto? Non hai máis habitacións? Sí, pero ti queres ir ao señor das alturas? Sí. E o señor das alturas sigue... ten outro señor? No, solo él é o señor. Solo el é o señor? Sí. Eu intentando ser gilipollas e a vez aportando información, Dios, é imposible. Sí. Podes vir comigo para que non me perda que... Non ser aquí. No, teño que buscar máis comida. Mais. Sí. Pero despois dásme as máis gachas. Xa che axudo. Se me axudas podo ir podo pedir un pouco máis, que ao mellor dame máis. Isto vou tirar eu. Tes a sorte do mundo, parece que unha rata xigante te empeza a seguir. Ben. Sube, vai a outra sala. Sigue para diante. Vale, mantente aquí. Movime para diante para atrás. Vale, vamos a adiantar un pouco para que quede aí. Vale, compañeiros, despois dunha amena charla entre o duque empeza a falar a duquesa. Pero espera un momento. O mago, Sí, que me fixo? non ves? Non ves nada, non hai nada que te chama a atención. Dijo, porque se é ler pensamientos sí que sei. Sí, pero ler pensamientos non é unha salvación de inteligencia, amigo. Non, por eso. Bueno, se fai iso outra cousa, como modificar a memoria. Ahora pensas que te... Aumentou a calidade da comida, tío, si solveu máis barato que había. Sí. Esta sopa sabe a cu. Vale. Pues que vaya duquesa. Agradezo moito de que poiderades vir. Aquí non estamos acostumados a que sola vir moita xente. A verdade é que o duque suele ser un pouco reacio a traer convidados. Cala a boca, muller. Cala a boca. En especial que viñera Rowan, que había moito tempo. Señor Blagalabos, non sei se me pode contar como é que deu con Rowan. Hai moito tempo que non o vexo e... Gustaríame saber tanto del como de vostede como se coñeceron para que acabaran aquí. Vale, pois iba eu por uns camiños. Cando pasei por un pueblo e vin como aquí o noso amigo Rowan estaba defendendo a inocentes pegándose contra uns malvados e dixen, boa, ese home ten potencial, debería buscalo como guardaespaldas. Boa pregunta, está mentindo como un puto bellaco. Ti dirás, amigo. Vale. A ver, o mellor estou poñendo florituras, pero Claro, basicamente eso foi o que pasou. É que na miña cabeza como eso non pasou en ningún momento, pero bueno. Sí, Vale. A verdad foi, o man estábase pegando cuns mans e dixen, hostia, menuda trompada xe meteu pa dentro. Pero hai no que vender ben. Vale, eso é o que quería saber, Rowan. Aquí o que che está a decir o compañeiro é verdad ou é verdad? É la verdad. Vale. Entonces, Ves como... Fijadesvos que o amigo Otto estaba bebendo un pouco de viño así de maneira moi elitista, non? Que se agarra para a parte de abaixo. E de repente cando empezas a contar eso, quedas mirando a Rowan, para de beber e se queda sorrindo. Sigue, non quería interromper. bueno, e pedille que se unira a min e xa está. E aceptou o traballo. Voulle ensinando de vez en cando
ensinando. Cousas. Sí, pero... Está versado tamén no marcial. Eu, sí. Aí mintes como un puto cabrón, no. Espera. Aí ves que o mago está trajando un pouco. Non sei. Pois, jodeuche. Totalmente. Elena cree eso, dis. Hostia. O sea, ves que se escapa. Uy. Vale. A verdade é que non me esperaba que foras a topar a un mestre despois das miñas ensinanzas. É que dixo o duque. Pero non podes decir eso. Ahora que és unha ducas, cala a boca, carallo. Estamos aquí entre vellos coñecidos. Quédase Elena. E ves que lle doeu, que colleras un novo mestre. Doeulle, mi má. Home, non. Doeulle. E ves na cámara como estou señalando así. Doeulle. Sí, no, estou chovendo. Doeulle, man. Pola mentira de Balcalabos. Pero ves como o outro autor se dá un golpiño. Este viño ten un buraco. Entón interrumpen vos vilmente a seguinte tanda de pratos. Poñen vos a todos. E Lara? E? Mentre están a comer, eles están a falar, que che teño un pouco de marxe. Quero que me fagas unha tirada de religión, porque antes que a percepción que sacaches, a menos que o este contando mal e houbera mirado outro que non era... É que me sacou, Sí, efectivamente. Decheste conta de que o mago ten un pequeno... un pequenísimo avalorio entre a manga, como se fora un xemelo. E quero que tires religión. Non che sona a Deus. É moi raro. A maioría da nobreza aqueles que os sirven con dotes máxicas, sexa pola parte divina, arcana ou a movida que sexa, suelen estar moi ben apegados a o que é un deus, un dos deuses maiores do reino, non? Pero este home leva un símbolo que non acabas de recoñecer. E ademais bastante oculto. Hai outra cousa que te chama a atención. Agora que o pensas, esta sala tampouco ten ningún tipo de, sabes, artefacto ou símbolo religioso como suelen adoitar, porque esta xente suele celebrar moito a súa fe aos seus deuses, non? Son politeístas, porque hai moitos deuses que gobernan Keolan, pero, sabes, é raro, e máis en alguén tan importante como podería ser o duque. Bastante raro, sí. Ben, pasa un pouco máis de tempo, vamos a decirlo así. Entón, o duque quédese fijando a ti, Elara. Notas esos ollos. Disculpa, DJ, vou empezar a fijar, vale, que estou aquí moi ensimismano con Elena e todo iso, pero voume a fijar no mago, porque ahora sí que xa está tosendo e sendo un pouco cantoso, quero ver que fai cada vez que responda algún dos meus compañeros. Ok. Vas ver como o duque se che queda mirando, Elara, cunha mirada que che deixa fría, xeada, desagradable, e que por un momento, ao pasar un pouco a noite, ao mellor pasou uns 20 minutos, media hora, non sei, como que nun momento se che queda mirando moi fixamente, e non é que ti o estuveras mirando, pero daste conta, é como que o sintes, o teu corpo sinte que algo se che mira, ti paras, deixas de comer, quizáis, non? Involuntariamente, miras un pouco, giras o ollo para mirar, e aí daste conta de que se está fijando moito en ti, mentre están a falar os outros con Elara e como eu. Pois vou non mirar eu tamén a el. Vas a facer un concurso de miradas
Míralo fixamente así. Vou beber e vou levantar a copa hacia él, sabes, como... Lucio! E sonrío e bebo. Tírame medicina. Medicina, estou enferma, vou morrer. Veneno. Veleno. Probablemente o man teña conxuntivitis. Porque ten os ollos rosos que flipas. Vaya, Que desagradable. que desagradable. Podría ser incluso gota. Non. God. Vale. Vedes que repentinamente o duque, deste duelo de miradas que está a facer con Elara, dá uns golpetiños. E de repente o servizo chega para apartar as cortinas que tendes detrás. Antes de que se aparten, bueno, vou-vos a amosar unha das cousas máis fermosas deste sitio. Elara quedase mirando un momento a él. El ignora. Elara, ui, perdón. Elena. Ui, Vai dar a orden. E os súbditos van a apartar Dios, pues a resulta. cortina. E podedes ver como na distancia, a ventá que teñen detrás, podese ver unha lúa ocultada por, bueno, por bastantes nubes, xa que agora mesmo está a chover. Pero ainda así emite un brillo moi fermoso. Blacalabos? É luna llena. Non. A menos mal. é unha lúa azul. Blacalabos. Dime. A lúa para ti ten un rostro que che mira, insondable. Na distancia é como se puideras ver na cara da lúa ao duque. A cara do duque. O do Duque na luna. Sí, vamos a poñelo así para que se vea máis bonito. Vale, seguides comendo sin ningún tipo de problema. Todos. Salvación de Constitución. Todos. Uy, Ai, ¿dónde era estou esto? maliña. Aquí. 8-1, chaval. Eu creo que lle tengo a tirar ahora. Espera, tomamos un descanso largo, non? Vechedes un descanso largo, moi boa. Pois vou usar a miña inspiración. Man, uf, É verdade, usáchela. É verdade, usáchela. Davos o son. Os tres. Brocan. como os tres. Sí. Man, Rowan, Blacalabos e Lara. Dígamelo. Estás ti aí. Parece que a rata che di que podes continuar para adiante. Ela vai che seguir. Pero antes que nada, quero que me tires un dado de 10. Moi ben. Ou ao mellor non tan ben. Vale, tírame percepción. Oh, Vale, pois vexome obligado a tirar. Dame un segundinho. Espero que non se vexa o nome desta movida, por favor. Non quero asustar a ninguén. Un segundinho. Vale. tira un dado. Espírito Falla, guardián. en vez de facelo bicho, Un espírito guardián na habitación. Que así sea. Xa tirei. é aquí que na Non ves habitación. nada. Vixides como un dado saliu aí con interrogacións, nada máis, verdad? No, Non no, vi vi nada. eso. Perfecto. É na mellor. fixo trampas. No, non ves nada. non vexo nada. Non escoitas absolutamente nada. É máis, está
o sitio suficientemente calmado que nin se escoita as antorchas que estarían a crepitar. Os teus pelos erízanse. Parece que hai algo peligroso nestos pasillos. Aínda que o teu corpo non viu nada. É como que tes esa palpitación. Esa sospeita de que por aquí onde estás indo coa rata hai algo moi perigoso. Mais, de novo, os teus ollos, a túa cabeza, o teu corpo non o reflexe. Vale, pois vou poñer a capa. Xa vou me subir o capucho. Bueno, eu o Duque vino. Preguntar a Pequiñas se o señor das alturas é o Duque, facendo a descripción. Vaslle dar unha descripción de como é o Duque, non? Sí. Ela vaiche dicir que o seu amo, o amo das alturas, vive Como que Lara? arriba, vale, é capaz de decidir que as alturas refírese á parte alta do que é o bastión, Sí, sí. non? Este bastión, como se chama a mansión do Duque, coincide bastante coa ubicación donde vive donde se suele descansar o Duque, e vaiche dicir que o señor das alturas, é un home moi peludo, chepudo e ten a cola máis larga que vi nunca en deixa máis. Como? Non coincide moito co Duque. Non coincide, a verdad. Avanzas. No, espera un momento. Tírame sigilo se avanzas. Sí, o sea, estou aquí no principio, ainda non avanzo. Vale, pois Voulle dar unha das miñas racións. Joder, vas a dar pasas de dar Sí. comida quente a comida, bueno, non sei exactamente que podría ser racións, pero imagínome que é pan e demais. Increíble. Sí. Cecina. Xusto, Sí, carne seca, algúns frutos secos, pan, sabes, comida que pode Sí, sí. manterse ao largo Claro. dos días. Joder, a verdade é que me estás axudando moito, A verdade, Es que toma, empecé teño aí. aquí un pouco desto. Non son as gachas de antes, pero bueno. Mima, vai decir así e vais empezar a comer. Probablemente, sabes, despois desta sala xa pasaron os 10 minutos e non vas a poder falar con ela, pero nesta... Podo ir preguntar unha última cousa? Sí. Vale, Vale, quero ir preguntar se me pode dicir quen vive aquí arriba, aparte do señor das... Vaiche describir dous humanos. Un gordote con pelo e outro que parece unha femia con mal carácter hacia os seus. Seus. O sea, non coincide con ningún deles. Coincide que a duquesa é como algo. Así che vou A decir. duquesa nada ben, e a man tampouco. Sí, pero facemos un metarrol se fai falta ahora mesmo. Coincide. Habería algún cuadro que viras. Vale, pero a semana pasada falouse algo que non sei, non me acordo ahora se foi off-roll ou que, de que estes dous non dormían en habitación, o sea, que dormían en habitacións separadas, non? Pode ser. Sí. Sí, xusto. Por eso. Ben. Entonces, aquí non vive o outro. Xo comprobarás. É o que dixo, porque aquí arriba, entonces eu teño entendido que vive o chepudo este, a señora e máis o mago. Sí. Sigue para diante, home, non teñas medo. Ou si, tírame sisilos así. Non me gusta por así. Vale, se noto que xa se me está acabando o hechizo, pois mando a pa baixo, dixo que... Non che vai a seguir? Está arriba. Ela estaba disposta a levarche ao sitio de arriba de todo. Pero se aquí, non? Ou ainda se sube máis? Oh. Mais! Ves, sí. Ah, vale, pois vámonos, a ver, tiro...
Se intenta. Vale. Por onde Vale, vamos? avanza un pouquiño. Vale. Que prefires, acrobacias ou atletismo? O que teñas preparado. O sea, eu, No. Quero Ese acrobacias, poder. pero teño atletismo tamén. Vale. O que ti prefires? Alguén che vai a facer unha garra. É o que quero dicir. Alguén desde atrás, ti andas con cuidado. Pero víronme. Entonces, Xa tiraste ese percepción, Sí. Es Con aquí desventaja. Es aquí un poquinho máis que a ti, pero con desventaja, digo. Con desventaja. Claro, Porque por non é capa. que ti tes ventaxe no sisilo, senón que enche No. Vale. Que me intenta ver ten desventaja. Vale. Esa é a cousa. Pero que intento que sí que me vas a... Pois sí. Tes moi mala sorte, a verdade. Tes moi mala sorte. A primeira xa era un si definitivo, este é xusto, porque a dificultade é 8. O sea, non me veu, entonces. Sí que che veo. Xa sacaste un 2. Ben, vas sentir o nas que túas queres. costas como alguén che jarra desde atrás. Vaiche intentar tirar ao chan. Polo tanto, esta é unha tirada enfrentada. Ao mellor si que o tiño complicado tirando de forza. Dame un segundiño. Joder, Bien. Vale, Ara carallo. como Assassin. vamos a poñer aí un segundiño. Non te asustes, José. Non te me asustes. Estás Está como morto, no, tío, estás así. morto. Ben, vas ver. Vale, vámonos a poñer moi cinematográfico. Como de repente estás andando, a rata está un pouco adiantada porque te está levando o camiño. Vos vedelo. Non o vedes, verdad? Como, No, non como vexo nada. carallo vemos. Bien, perfecto. Fixeno mal. Dame un segundinho. As trampas! As trampas! De Fixo as feito, trampas! antes quixen preguntar por que dixestes vedes o de José, pero veíamos a habitación de arriba. Vale, Un sí. asesino. Sí, é que non é de arriba, pero tiñedes que ver a habitación de José. Ahora vedelo, verdad? Se eu mos movo pa aquí. O man que fixo o traveso dos dados que saca 20, sabes? Mira a No, rata, a rata. Vale. A rata vai un pouco para adiante. Vale. Ti estás aí, vas tranquilamente e de repente, vale, é como que o teu corpo cae, é como que algo che dá rapidamente nos pés cando ti te intentas dar conta e intentas te recuperar. A outra forza bótache para atrás dándoche no outro lado do corpo e automáticamente caes ao chan prone e tes unha daga que rezuma de color verde como o veneno mismo no teu cuello. Escoitas unhas palabras en común. Tes uns momentos para dicirme onde están os aposentos do rei, digo, do duque. Ajá. Vouche dar 10 segundos para que respondas, ou senón vou ser un fillo de puta bastante grande e deixarche aquí a morrer. 1, 2, Díjolle, ten gracia porque eu tamén os estou buscando. Moitos morreron por dicirme mentiras. Tes unha única oportunidade de que non quero Que é unha muller? me corra. Que es que É unha muller, É unha muller. É que o toquen é unha muller, non? É unha muller, é unha muller. É unha muller increíble. Xa sabes o que tens que pasar. Tes unha única oportunidade, porque non quero que hoxe ningunha sangue que non sexa o do Duque corra por aquí. Non andes con xogos, é a última vez que cho digo. 1, Vale. 2, Vais a tus pantalóns, José. 3, 4. Vale. Pois vou dicir, escapa pequiñas, esta muller non escoita razonamentos. A ratiña Pequiñas que trae. é un bicho, é malo, É pero malo, creo que como é tirar malo. unha moeda de dúas para ver si se inmola e tes a oportunidade de correr.
Como que se inmola? No, home, no. Eu Se dixen mole. O escape. Sí, que se mole. Que se mole Dalle. o escape. Tírame un dado. José, No, que no. non seas famoso, Eu non vou a pero- tirar. Vai a... Tiro O eu. brazo executor vai a ser José. Tírame un dado. Solo tuven a pequiñas nesta sesión. Se algo lle pasa, mato a todo Dios desta mansión. José. Tira. Antes de que tires. O un que é inmólase por ti ou non. Non me vai facer un Vegeta, Non me vai dicir Vai ser un bixete. Non me vai E a facer ti tamén, Adiós, Kakaroto. A ver, no, que decidan eles, Vale. Eu son rapaces. o que tira, Vale. eles que decidan. Eu dixo 2 e mólase. Feixo ben. Ti, Rowan? Estás de acordo con A eso? mí non me parece ben que faga un Vegeta. Moi ben. Eu creo que debería haber unha opción terceira que a rata quer ser amiga de José e irse con el. E irse con él. No, e Non mole. hai esa terceira opción aquí, agora mesmo. Gratas polas cagachas. Literalmente lle de comer máis do que comeu no Tiro. Literal. Sí, tira. Capón, merda. Oxe, ai, quería que se molara, joder, estaba rezando e vale. Efectivamente, a rata faiche caso. Vale, ve as túas palabras e corre. Corre. Explota Este que non porque hai escoito. unha trampa lexada. Explode. Sí, porque é unha trampa. Non vai estupar, vamos a guardar aí pequeñas para outro momento. Quiñas. Poño o nombre, Se estou poñendo. Como ves a rata, vou non explotar. Vale, José, ahora vai a pasar o seguinte. Vale, non vou a facer combate porque senón os outros van a quedar mirando como che dan unha puta malleira. Vale, porque é unha puta Merecido. malleira, vale. Pero... Pero, unha puta malleira. no, vai che deixar noqueado. Vale, vais Pero a estar fijo. inconsciente. Sí. Fijo. Se caes, fasme unha salvación para despertar antes, pero vai che dar unha malleira. A menos que me digas agora, va, Kike, pois quero intentar facer un combate. E entón vamos a estar aquí 15 minutos e juro Como que 15 vou a minutos? tirar no puto chan, Ten esa Por voz. favor, queremos ver ese combate no que o tiro no chan, por favor. Estás prone, Estás prone, está a pava en riba tú. A ver, se dis que é imposible que gane, Me cago Non na é puta, imposible, é José. moi pouco probable. É Dalle, eu dou. extremadamente pouco probable que te pires e menos que José. ganes. Viñemos a José, xogar. que me dis que é unha señora nivel 8, lo? La caja. É unha asasina. Jode É o unha asasina, combate. eso é José, mínimo nivel 3. José, jode o combate. Asesino é Jode o mínimo combate. nivel 3. Mira, Enséñale vou de que vou basta facer está feito. Vou facer o Non ten seguinte. sneak attack. Se ti te piras de aquí facendo o combate sin acabar consciente, me cago na puta, tío. Se acabas Que ao consciente, final inconsciente. deste puto castelo de mierda vos fajo tirar un tesoro de esos dos putos grandes. Vos queres botar huevos porque che vou a tumbar ao puto chan. Dalle, Podelo intentar. dalle, José. Viñemos Que xogar. cuánto? Vai ser moi gracioso porque os Iniciativas. teus compañeiros van a estar comendo aí a sopa e ti vas a ter que pejar cun bicho que literalmente é un pota asesino. Absoluto. Iniciativas. Veña. Vale, estás prone, Importante. Madre. Eu Vaya. tiro creo que con ventaja, espera. Sí, Porque eu creo... hai o test. Que? Comentaxe por qué non estás en sigilo. No, pero non é por eso. Por acechador nocturno, non? No, tes o bonificador con sabiduría, pero non é ventaxe. Teño máis... Sí, vale, sí. Que teño o mesmo personaje que a ti, estamos no mesmo nivel Vale, noutra dalle. campaña, José. Inténtame pinchar. Hostia, vai. pois deixei moi difícil. O sea, non lle deixas moi difícil. Estás prone no chan, ten ventaja e vai facer un puto sneak attack. Ves que non é... Bueno, É o único aquí que é vai o poder material facer, aproveita, é o Shawsworth. É o único que vai facer. É o único que me vai poder facer. Multiataque. Oh no, José, estás na merda. Mi má! Meu coche. Vale, no, é que a gracia que ten multiataque. Inconsciente José. vas a quedar. Iso tiño super claro. O sneak attack unha vez sola, por ronda, capitán. Sí, pero isto non botín o sneak attack.
E pois, Mais non me entonces destes. o de arriba tamén é pois. Sí, correcto. Eu tenho resistencia a poison. Sí, por Xa fai eso. o cálculo, Estás non entendo. replicando. En principio, mira, se te fijas no primeiro, o daño total serían 28 puntos de vida. Vale. Que pasa? Sacouche 19. Sí, sí. Sí. No segundo, sácache 29. Non sei se xo se acaba de aplicar agora ou tes algún tipo de resistencia ou panel na pantalla que che di dalle isto. No, non Mucho ten nada. Sí, 23 de veneno. Sí. Reducidos á mitad. Vale. Sí. E non ten salvación, siquera. No, correcto. No hay paz para los malvados. O obxectivo está poisoned hasta o principio do seu seguinte turno. Pero non ten salvación para estar poison. No. Deixame un segundinho, pero non. Por o veneno que está aplicado na súa espada corta, non. Non ten sneak attack, eso é o único bo. A música está tan relajante, non? Sí, a verdade é que vamos a poñerlle o combate, sí, home. Vale, Ok, se vai acabar no seguinte turno. vai a sacar, Xa, claro que sí. Estás pero era prone e necesario. poisoned. Que fas? Kenchi... Non che aplicou Vale, os puntos podo- de vida. Espera un momento. Aí, Pero cantos puntos de vida ten José Manuel? Mira, faiche 6 puntos de daño piercing e a metade de 23. Vale? O sea que che fai 17. Aplico o seu, non pasa nada. Quedanche 3 puntos de vida. Ole. Inventouse todo. No, Touse todo, eh? no. Inventouse todo, dixo. Vale, podo quitala de encima e atacar. Sí, por suposto. Podes sacar de arriba, levantarte, vamos a decirlo así. Vamos a decir que era máis escenográfico por darche unha lixeira ventaxe que non tes, vale? Non fai falta que Tira pases a acrobacia. acción para eso. Por lo tanto, poste de Vale. pé. Xa estás, é verdade, gastaste esa metade do teu movimento. Agora vas a intentar pegar. Sí. Moi ben. Fallaches. Non quería decir o que dixo Tania, pero No, yo- fallaches. Fíxome trampas. Bien, É culpa miña, perdón. pasa o turno para que che poda dar a derradeira paliza final. Sinto moito. Ahora non ten vantaxe, pero o 19 cómelo igual. E con isto caes ao chan, non morres porque che vai a facer daño non letal. Vamos O a veneno descontar tamén, o veneno. Vale, O vamos veneno a é non letal. O veneno tamén No. susurroñado. No, veneno no, dille, No, a ver, escoitadme, non che Matou aplico a José. dano de veneno, quedabanche 3 puntos de vida. Dache co canto de espada, co canto de espada non, co pomo, vale, vai. Pa! Pois eso E non queda é noqueado. eso non é un dado de 6, É o máis 4 que É está un aí. punto de daño. É o máis 4 ou un máis 4 cómelo igual, vale? E agora ben, a muller esta non é parva, porque no momento en que che vai a facer isto, vaiche a sacar a poción de curación que tes en riba, vai na lugar para ela, así cho vou dicir, e vaiche sacar... Está noqueado, hai que lutear a José. Sabes, Susan? No. E vouche sacar todos os ouros que tiñas, os cobres quedanche para ti, amigo. Pero os cartos van para min. E cando te levantes vas a ter unha nota do gremio de asesinos. Ah, puto cabrón de mierda, Podías decir... espera, tiñas 2 pociones de curación? Pois vouche sacar as 2, meu fillo de puta. Qué Como cabrón, cabrón este que son, equipo, macho. Luteado. Ten suerte que non che saco a puta capa, porque estaba moi tentado, moi tentado de sacar. E vouche sacar as racións tamén, mira, vouche sacar a roubar aquí todo. Quítame todo. Desnúdenlo, desnúdenlo. Xa que estás por joder, quítame todo. Me pareceme mal que non me quites a capa. Vale, veña, vale, pois estás desnudo no pasillo, ves que chedes aquí por as roupas, estás solo cos gallumbos, xa está, para que te Estás metan no calabozo. sucio.
Exacto. Xa que Eu me non vas penso facer un deste vino, señor. vino Evil Messi, pois polo menos quítame todo. Vale, xa está. Este señor en serio lle van a roubar. No, robado está, looteado. Sí, sí. É o problema de andar solo por aí. Carallo. Todo granjeado por min, efectivamente. Que clase non me de acordo. castillo este no que che atracan? No, que clase de asesinos de pouca monta, tío, que en vez de ir á misión principal se poñen a roubar, sabes, a un notas que hai por aí sol. A un pobre anano que iba con unha rata falando, sabes? Non acabo de topar inconsciente, joder, ahora mismo, pero se me fase... Aquí está, joder. Vale, José, lógicamente, vale, vas a despertarme ao mellor un tempo despois, unha hora con punto de vida. Vale, é así o rollo. Polo tanto, voume encargar de que o asasino este noutro lado. E vamos ir coa cea. Vamos ir coa cea. Vamos en End Encounter. Yes. Non quero asignar experiencia. Compañeiros. Non sabedes por qué, pero sí que é certo que despois de Está dando que fotos, virades a aparición deste fermoso paisaxe complementado pola choiva de fora e bueno, este viño tan exquisito, os refrixerios que vos acaban de poñer e demais, pois vos sentides un pouco somnolentos. Vale. Non acabou a cea, pero pode ser xa por ter que tirar o carro durante todo o día, levar moito tempo, joder, xe, a maioría de vos, sen contar a Elara, vale, que era foi no seu cabalo, levades expertos desde moi a mañán. Sí que é certo que non tuvechedes que gastar o esforzo mental dos ocos de feitizo, o único que tuvo que traballar como un putísimo cabalo foi o noso amigo Rowan, que realmente ten exhaust e non tirou as súas tiradas cun bonificador negativo. É certo, pero acordou unha hora e vamos yo poñer para que non nos pase hasta que faga un descanso. O sea, espera, queresme dicir que eses catros que saco, esos dous podían ser E un... podían ser 0 e menos 1, porque tiñas un exhaust que habíamos dito a semana pasada e non o aplicamos porque fomos un puto mono. Que estuve mirando o vídeo. Se estuvera exhausto, ao mellor tampouco viña, bueno. O nivel 1. Exacto, estaba sacando esas tiradas porque estabas exhausto. Efectivamente, efectivamente. Ben, vos me decides que ides facer, senón o que vai a continuar é a charla soporífera do Duque sobre como este sitio pertence a él e sobre os problemas que ten coa veciñanza local. De feito, se me permitides, vaivos a dicir, vaivos a contar que estas xentes non saben o que é ir á guerra. No norte, ao igual que fixo o seu irmán, aí é onde os verdadeiros homes aparecen. E ides ver que durante todo este monólogo, exteriorizándolo a vos, Podo preguntar unha cousa. podes. Sí. Usted foi á guerra? Eu trago apresuradamente o que estou comendo, tío. Foi meu irmán quen ocupou este ducado antes que a min. Podo entender os sentimentos de ir alá, porque meu irmán foi. E usted prohibeu seguir? Eu xa estou moi vello, peguei. Ai, que... Hostia, chaval, non sei como... Ves que se che queda mirando. Non se me prohibiu, non. Non se me prohibiu, non. En ningún momento, mas eu estou moi vello xa e teño que ocuparme de outros menesteres. Ademais, tendo en conta que a guerra é peligrosa e o seu irmán podía morrer, tiñase que dar alguén da línea para... Efectivamente, para conservar o... xusto. Pero non o diga así. O gallá eu hubiera ido xunto ao meu irmán, mais as nosas labores nobres tiñanos a min, polo menos, obrigado en facer outro tipo de accións. O meu irmán foi e era un héroe. Maldita sexa, que alejemos matar habilmente. Podo tirar un insight. Sí. Maldita sexa a bruxa do bosque tenebroso.
Non che minto. Esa é miña prima. Como? Maldita sexa a bruxa do bosque tenebroso, porque penso que a morte do meu irmán puido vir vido por ela. Quen é esa bruxa do bosque tenebroso? Unha bruxa terrible. É porque Unha señora, unha dicen que saga veroz, monstruosa, fatal, que embauca a todos os que poidan pesquisarlle algo. Maldita sea a bruxa. é como pensa, por que pensa que foi ela? Pois é que se che mirando quizáis ao baleiro. Aí sí que vos deixo tirar un inside. A todos. A ti, Bracalabo, xa me vale co que tiraches, vale, non che vou fazer tirar dúas veces. Eu teño un problema, ahora como tiro isto con... Tira normal, non hai problema. Que teño que tirar? Non hai Un problema. insight. Inside, perspicacia. E tiras automáticamente, non Sí, vai. faicho automáticamente. No, eu non teño No. puta idea. Sí, mira, tes Non- 1 máis 2 non máis fixo. 2 menos 2. Está cho facendo automáticamente. Espera, o... é O menos exhaust, dous, o... sí, o exhaust nas novas regras non é igual que o Na anterior. 24. Na anterior é... Na anterior é Na tes anterior é desventaxa. Aquí é Sí. no primer nivel é tes un Menos bonificador dous, vale, de penalización, bueno, unha penalización, non hai un bonificador de penalización porque se gilipolla. Vale, hai unha penalización que é igual ao nivel do exhaust por 2, ou non era exactamente así, pero está ben aplicado, que eu comprobín outro día. Vale. O nivel de exhaust cambia coas regras do 2014. Quitouche menos 2. Claro, correcto. Ainda así, a primeira tirada boa que fixeches moitísimo tempo. No, estou Eh, por decir que non me quites os exhaust, total. No, Se funciona así- no long rest, eso hai que checado. Eso hai que sí. No, eu considero, pois corro alrededor dunha fogueira, o que sei, tío. A ver, de momento a matemática está aquí, a estadística está quitando todo o estado, tiro mellor. Efectivamente. De feito, ao mellor é, sabes, este de, pois ao final sí que vou ter que descansar porque agora me sinto ainda máis un Hombre, demasiado cansado para morir. Correcto. Que putada, efectivamente, aquí sabedes, vale, de que, aínda que el non está relacionado directamente, parece que algo sabe demais. Porque cando el Ara lle dixo eso, é como que lle viu certo recordo á cabeza. Se quedou... Vou facer unha cousa. Vou alzar a copa. Eu vou dizer polo seu irmán. Sí, E vou beber. eso é certo, polo meu irmán. E vou deixar que me manche un pouco o viño en riba. E a vista deles vou lanzar prestigitación para limparme. Pasa algo. Testeando límites, De feito, antes de que fagas ti prestidigitación, Ai, cho malo. hai o mago. No, tiramos iniciativa se queres. Sí, vamos. O sea, non fai falta que bajamos o de combate, pero tiramos iniciativas. Bella. Ai. Bueno, tirar destreza, porque este mano vai pasar un meto máis. Supera un 12, Blacalabos. Sintes ese choque para ver quen se Non me limpa deixe tirar, antes. non me deixe tirar. Tira destreza. Unha destreza. Sí, o sea, tampouco. A chupar. Non lleves destreza. iniciativas, está. Os tiras un dado de 20 máis tal. No, Blacalabos, perdiches contra o mago. Por favor, permítame a min. E fai, cheo. Prestidigitación. Estás como novo. Blacalabos. Non se Ti veches un preocupe, gatillazo. caballero. Estas cousiñas pasan a min constantemente. Hijo de puta. E cando lanzou el prestigitación pasou algo. Isto non é a mellor forma de conseguir que non... Perdón. Non é a mellor forma de conseguir que cando teñamos a alguén que queramos matar, que non matemos en un turno aquí, que eu só chaviso, porque está me caendo moi mal ese señor. De eso se trata, está ben. Otra vez esas risas de mierda. Vale. Non é aquí, Bebedes entón. Todo se alza de la copa. Ou, Volvedeme a tirar unha salvación de constitución, por favor. Meu Deus. Outra Por que lle botaron a isto?
No. Imagínense quen cae desplomado do cansancio. Espero que sea Black Alamos. Sí, sí, é o Sí, señor. sí. E Rowan, non podes máis. É dicir, bebes un pouco, sintes a cabeza ladeada. Non sei como faz o espectáculo, tío, pero ti me dis. Eu vou facer un amago de intentar poñerme en pé, sabes? Ajá. É dicir, o típico, se me disculpan, é caerme. Vale. Cando pasa eso, cando te caes, a primeira en levantarse, a menos que os teus compañeiros queran volver a rifar coa iniciativa. Hostia, que me quedo Eu quero Vamos. rifar que iniciativa. Queremos ser- rifar. Elena, non o vas a escoitar ti porque ti xa caes inconsciente, cansado. Pero os teus compañeiros van a ver como quen se sorprende máis é o propio Marik, o Duque. Levántase tanto Elena como Meigo para botar unha man. Marik non, obviamente. E a menos que os teus compañeiros fagan algo previamente, Elena vais a acercar a ver que é o que lle pasa. Podedes ver nos ollos de Marik, do Duque, como a fulmina coa mirada por acercarse a un civil de segunda, a unha persoa de segunda categoría, Segunda non de terceiras, tío. de cuarta categoría. Sí. Un mendigo. Un mendigo, casi. Non ides facer nada, compañeiros. Eu vou me levantar e vou virar. Podo Sentidos tirar mediciña cansados, para ver que lle pero... pasa. Sí. Podedes sentiros vos cansados, pero... non tanto. Podo tirar unha arcana pa ver si entendo que carallo me está a pasar. Podes tirar mediciña. Arcano non che vai valer para este caso. Bueno, De sí, feito, claro, ou un- tirachedes antes naturaleza. percepción. Tirad agora percepción. Eu tirei mediciña, Mediciña, vamos pouco a pouco. Primeiro, a mediciña vouche dicir despois da percepción, porque a percepción é para outra cousa. Wisdom 13. Veo cosas. Vale, dades vos conta de que neste momento cando Elena se levantou tampouco parece moi hábil. E máis, atreverítes vos a dicir que o mago Medicina, tampouco. Non parece moi hábil, dixastes. Claro, hábil no sentido de que parece cansada. Tanto Elena como o mago. Agora cando se Vale. levantaron así como sabes cando vos levantades da silla da cadeira e plan, hostia, que che dá un a blanca. Pregúntolle mentalmente a Lara se ten detectar veneno. Lara, a túa mediciña dache entender que efectivamente este home estaba super cansado, estaba exhausto, vale? Estaba no primer nivel da exhaustuación. Invéntome palabras. Vaya, que me esa a primeira vez que o oio. Sí. A ver, realmente Black Labo se vai dando nos tiros, vale, vai acertando un pouco no rollo que está a pasar. Con medicina podes saber se estabades tomar veleno? Non estou seguro, non o considero como tal, a verdade. Teríades que botar un feitizo. Pero non crees que estuvera cansado tan exhausto como para desfallecerse agora mesmo, vale, Lara? Isto tuvo que vir por alguna fonte máxica, algún veleno, ou vaite ti saber calquera cousa que vos están chimpando na comida. Ou na bebida. Lara, recibes o mensaxe do teu amiguinho Blacalaus, comandante, patrón. Que di esa masaxe? Saje di tes a forma de detectar venenos. Cho digo agora. Tes o feitizo preparado, Lara?
Porque vin que Eu non os que tiñas sei se preparados. teño feitizos. Non sei que les teño preparados. Un segundo. O de detectar Poison e Disease non, pero mira, vouche deixar un punto. Vouche deixar un punto, vale? Unha cousiña, un detalle que tiña que comentar contigo. Ti tes preparados os feitizos que tiñas do outro día. E quedanche 2 a coller do de nivel 2, pero detectar veneno non. O punto que che dou é que podes preparar eses 2 de nivel 2 agora mesmo, mentre estamos falando, pero o de detectar venenos había que telo preparado, amiga. Non teño preparados cousas, non. Mal. Bueno, pero... Que é isto que está pasando? Que lle pasou ao vosso compañeiro? Ves que se acerca o mago. Bueno mirar, vou dicir, sospeito que foi envenenado. Diaños. Pero E como máis, iso? eu tamén me atopo un cansancio non natural. Pois agora que o dis... Sí, eu tamén me atopo mal, como moi cansada. Ao mellor pensaba que era o efecto da comida a estas horas, desta cena tan copiosa, pero ao mellor está pasando algo. Tonterías, seguramente sexa extenuación que se lle vía ao seu servinte, señor Blacalabos. Como está o Duque? Sin ningún problema. Él non se ve mal para nada. Voulle Ese de dar un puta mensaje. madre. Voulle dar un mensaje mental ao meigo. Che vai dicir, Voulle dicir, Ujú. permíteme lanzar un hechizo. Todo depende do feitizo que queras botar. Que vas botar? Creo que o Duque está moi sano para o que está pasando nesta cena. Non se ve... É un home de Como constitución nós. forte, gastado pola idade e por moitas tarefas de facer, pero é posible. Pero sempre cando non sexa algo moi maligno, permíteme que eu prepare o terreo. E ves que me boto. Meu queridísimo Duque, vamos a recurrir agora, vamos a ver as artes do noso anfitrión, digo, convidado. Blacalabos, por favor, non sei se nos pode ilustrar con algún tipo de feitizo deses Sí. que poidera ter. Pois iso. Non me fai falta usar o sútil. Sí, literal, o sea, acaba de anunciar yo Duque para que nadie se asuste. Vamos a... Como lle fajo a este man? Que é o que queres facer? Pregúntoche. Quero darlle a mente ao Duque. Non podes, falla. Vale. De feito, O polonillo. sabes que hai algo que che fai fallar o feitizo. Vale. Tírame arcano. Non sei hasta que punto é difícil. De feito, ao mellor podes te supoñer que é o que lle pasa. Polo tanto, podes perfectamente non tirar se o sabes. Vale, considero que con esa tirada sí. Sabes que hai feitizos de alto nivel que efectivamente poden evitar que lean a mente. Vale. Se mal non recordo, están relacionados coa adivinación. Parece que o Duque está afectado por un deses feitizos ou un encantamento que aplique ese efecto. Vale, entón se vou lanzar outro. Ajá. Vedes como Blacalabos fala algún feitizo e Creo falla. que todos temos calmarnos ahora mesmo. Sí, desde logo que sí. E boto Calm Emotions. Arriba nós. O meu peor Non inimigo. podo tirar contra isto. Ti estás tirado no chan, non sei como Sempre afecta. preguntoume de tirar contra isto. Eu non tiro contra Tira, que máis dá, tirade, non hai problema. Porque isto. O problema é que lle diga non tirar, entón creo que non... non pasa nada, facho, se axudecho. É como se fallaras automáticamente. Claro, por eso te pon con un... Joder, man. Oh, no, superarme Blacalabos todo. fallou. Sí, a ver, eu fallei, pero
Vale, Placalabos. Como anunciache xa que, sabes, o Meigo xa te anunciou, vamos a decir que o Duque, o Man e a propia Helena van a fallar a tirada, vale? Porque, Vale. o sea, podes fallar a tirada de feitizo querendo, Sí. non é algo que nos afecte negativamente. Vale, pois Certo, védese Man. bastante máis relaxada, máis... Por un momento vi a la alporizada cando Rowan Sí. desmayouse, vale? E agora o que vai a facer é o máis sensato, porque así funciona calmar emocións, joder todo o dramatismo da escena. E Lara, ti ahora mismo, a mellor se te sobresaltaches por ver o teu compañero desfallecido, se este feitizo o evitas, sigues igual. Pero se non, sentirías como, non é apatía, vale, senón como que te calmarías, é como, vale, voume centrar, non me deixo levar polas emocións. Pois esta xente xa non se está levando polas emocións. Polo tanto, o máis lóxico ahora mesmo para a Helena é levar a Rowan a un sitio onde poda descansar de puta madre. E vades ver como agarra ao Man e é capaz de levantalo co súa puta armadura, que esta señora está fuertísima, e o leva... Non leva armadura, vai. Que armadura! Claro, dixeron, espera. É verdad, non levas armadura, joder, é verdad. Pois levache así, en Non plan... é tan fuerte, non é tan fuerte. Está fuerte, hostia. É todo osos. Bueno, é máis fuerte Rowan, por bastante, pero é fuerte. Vale, pois ves que agarra a Rowan así en brazos. Voumo a levar para que descanse. Eu penso que pode ser o mellor. E aí de pechar ou garantir de que este ben cuidado. Compaño. Eu quedareime... Claro, Eu quedareime aquí co Duque. O señor Duque está baixo o meu cuidado. A lingua de Sarpesi. Lara, vai mirar se está ben noso compañeiro. Porque o mellor nós somos o objetivo. Vale, Vale. ahora vamos Veño, a facer digo unha... que, o sea, voume a... Digo nada. Ui, estás hecho cortando, Lara, non se eu. Ou se é o meu internet. É Discord. É Discord! Dios! É Discord, verdad? Son eu. É Discord. É Discord. Que putada, hostia! Ahora. Ahora sí, non? Agora. Vale. volveu! Vale, pensaba que era Lara por Puta un momento, R. pero éramos todos. Morreu un nodo de Discord, fijo. Morreu un nodo de Discord, fijo. Vale. Antes de que saeades pola porta, vale, vamos a continuar porque mentras vos estabades aquí a cenar, Brocan estaba noutra aventura. E agora que vos acabades esta escena, Brocan levántase en gallumbos, un punto de vida. Pero antes de ir con Brocan, Lara, que estabas dicindo? Perdoa, que se che cortou que flipas. E me vou desculpar dicindo que vou ao baño. E que veño en breves. Pero no xogo ou na vida real? No xogo. Ah, vale. Pois Helena vai dicir con cuidado que se tende sospeitas de que alguén vai a facer algo, a mellor non é convinte que nos separemos. Teño visto a moitos morrer por menos. Vale, pois agora vamos con Brocan. Brocan! Joder! Válme a facer unha tirada de 20. A ver se algún desgraciado che viu por aquí ou algunha rata morde un chucuiño. Vale, te sorte de que na hora que estuveches por aquí non pasou ningún garda. Non coincidiches cos horas de cambio. Levantaste coa roupa quitada, pero quitada a un lado, por joder. Vale, incluso vela que está dobrada. Vale. Meteuche mano. En riba da roupa ves un pequeno papel a modo de burla picaresca do gremio de asasinos. Faltache ouro e as dúas pócimas que tiñas. Eso sí que podes saber. É a capa. No, a capa non. A capa non che falta. Como non? Está ali ao lado doblada, díxoche. Que Sí. mal me parece. Non tuvo consecuencias.
Como non? Mamá de M. Síntome violado. Eu hubera o matado. Mi mamá acaba de subir a dificultad a un sitio. Vale. Dice, bueno. Que pensas, Brocken? Que a túa rata xa non está aquí, pequiñas. Espero que estean pequeñas. Que vas a facer? Peter, que tiro. Vou gastar o meu último hechizo e vou me tirar unha curita. Mais que nada tamén para cerrar as feridas e así. Moi ben. Que non se note. Coño, chaval. Nada, Dios. Ainda que, claro, non me aplico. No, Subo porque mal. tens que apuntar. Aplico yo, non te preocupes. No, deixa. Ahí está. No, ahora subísteme, ahora te 35, ¿no? Joder, No, a saques mí no me tienes un cures, set. a Vale, mí No saques nada. No saques nada. Vale, xa está. Ai. Vístome e voume derrotado para baixo. Baixo. Claramente, está en un sitio que hai que ir máis preparado. Espero que pequeñas este ben. Tírame un dado de 10. Todo de 10. Moi mal. Un 1. Eu sei o que é, non. Vale. Derrotado, volvendo para atrás, as luces apáganse repentinamente. Hai un frío espectral que se xera de non sabes moi ben donde. Non hai ventás que fagan mover o frío. Non hai ningún tipo de corrente por ningún lado. Por favor, Toma. tírame percepción e despois o correspondiente sigilo. Percepción. Agaches, José. Percepción. Morreu. Me estou cebando como Está lle ben. E ahora sigilo. por non Seguir lavarse. co plan. Vale, velo. Que é o que ves? Vas a ver unha estela... No. Vas a ver unha estela fantasmal azulada. O corpo de algún diaño que perdeu a cabeza hai moito tempo está diante túa, a escasos metros, pero parece que aínda non che percibiu. Há un momento que che vou poñer diante, que sempre é máis gustoso ver como hai unha putísima pantalla. Por que non vemos eso? Porque son un melón. Porque... Hostia. Ah, vale, son un chourizo. Espera, creo. Xa non é un Un melón, non era un chourizo. chourizo. Dedos de chourizo, oulle chamar. No, basta. Vale, sí, era Dame palabra. No, me de chourizo, non. Dedos de chourizo. Pero sí que tiños dedos de chourizo, non? Vale. Sí. Velo agora, A verdade? partir de agora é Menudo Enrique vegetariano, Dedos de chourizo. Cada vez que se lambe os dedos. Ghost. Ghost! Ai, joder. Eu non vexo nada. Ah, sí, pero Non non sei que vemos luz vos nada. apaguen que era que podíades ver. Era isto. Apagaste Xa non- Aí está. Pero está a oscuras. E está Claro, oscuro. porque hai oscuridade. Ah, vale, perdóeme. Como carallo foi aí, José? Porque a frase deste mapa é que o castelo, vale, o bastión se sentirá lioso. Cando vas para arriba parece que vas para a dereita. É moi grande. A gracia é esa, a nivel mecánico. ¿Y la gracia? Que fas, A nivel Brocken? Que fas? Ai, agora non estou como para pelear. Teño que intentar esconderme. Ou para onde está indo? Está indo dun lado para outro ou está vindo para min? No, está totalmente quieto, impedindo que podas volver para atrás. Podes notar o frío tremebundo que emana esta criatura. Vou a poñer no centro, ademais, para putear. Increíble. Vamos a poñer o token espectral, que xa que está... Mira así, fantasmagórico, Está mirando para min. Non. Está dicindo cousas como se o víramos, sabes, o toque. Vamos a dicir unha cousa, está susurrando algo. Está dándoche as costas.
Non ten cabeza, Eu- podes ver a abertura aos seus interiores. Oh no, fijo que o irmán do Duque. Non leva as vestimentas como para que fora o irmán do Duque. Ou sí? No. Eu non sei nada do irmán do Duque. Non sei ni siquiera que está morto, así que para min é un fantasma. Ou sí. Eso Que sí susurra? sabes, porque o dixo Martín, creo, que cando No, no, chegamos. Quer saber o que susurra? Que susurra. Vale, o sea, escoitas susurros moi baixiños e afinas o oído para saber o que esa criatura que non ten cabeza está dicindo, verdade? Sí. Vale, tírame salvación de sabiduría. Salvación de sabiduría. Que ben. 15. 15. Sí. Eran 13. Vale. Cando intentas afinar o oído, o frío que antes envolvía e che recorría o corpo é como que se volve máis profundo dentro de ti. Cando intentas entender que é esas palabras que che crispan os pelos de todos os brazos, das perniñas e incluso dos bigotes, arrepínteste por un momento de estar ou intentar escoitar eso e sintes que quizáis non é boa idea escoitalo e parece que te safaches por uns peliños. Que fas? Sigue Vou volver para arriba lá. Que se non Moi podo bien. pasar, así me tengo que gusta. buscar. Moi ben feito. Oh. Espera, vaite para atrás, para diante. Así, así, moi bien. No, espera. Ahora sí. Ahora. Ahora sí, moi bien, moi bien. Vou a Ai. poñer a cámara aos vosos amigos. Aí se non é meu día. Vale. É Sí que é verdad certo non. que dende que a rata che señalou que todo recto por aí era o camiño correcto, hai máis pasillos. Non tes por que ir por Sí, ese sí. camiño. Hai máis portas. Eu vou facer o que me dixo Pequiñas. Veña, vamos medio moribundo avanzando. Así me gusta. Ai, Vale. Quédate quieto, meu amigo. Vou poñer a luz aos teus compañeiros para que podan ver. Chegas a un pasillo moi estreito. E diante túa hai unhas escaleiras que suben. A túa dereita, porque Brocan está andando para adiante, hai dúas portas donde unha pequena luz se deixa ver polas rendexas de abaixo. Podes escoitar, sen necesidade de tirar, porque se oi, como uns gardas están a xogar as cartas. Parece que aquí é onde trocan os turnos. Que fas? Sigues avanzando. esa na primeira, non? E na segunda tamén. Vale. Que eu tengo percepción para ver que non haya nada. Sí, por suposto. Tira aí. Non Vale. ves nada que chame a túa atención. De feito, curioso, porque dirías nin ves ningunhas huellas que te chamen a atención. Aquí, por aquí, se meteu pesquiñas, supo como agacharse, ou ti non o ves. Aquí, sí. Vale, pois vou intentar sortear as portas. Vou me tirar un sigilo. E vou intentar avanzar. Vale. Vas a ver incluso como ao pasar de cerca, sabes? Estás andando moi sigiloso e de repente a porta ábrese e hai un garda que está saindo da... Vamos a poñelo para que se vexa un poquinho mellor e se entenda o que quero expresar, porque moitas veces... Vale, vas a ver como a porta abre repentinamente. O home abriu a porta e deuse as costas e parece que lle está dicindo: "Si, desmejañar as cartas cando a mí me creza 3 ollos no cu, payasos." E ves que se vai indo para aquí para adiante. Non advertiu a túa presencia. "Ah, putos porcos que fixeron máis trampas, que puta que me fixo, que non sei que." Vai escoitando mentre vai subindo polas escaleiras. Non che advertiu. Espera, ao pasar aquí
Espera un momento, escoito. Vou tirar unha percepción para a ver se se rinde ou calquera cousa. A ver. Que é o que lle din? Decíbinelo ti. Que é o que lle din? Como se rinde el? Pregúntache. Que era un humano? Sí. Que es que sea un semi-elf? Pregunto, No. Non sei. Vale, van dicir... Vénenme da muller. Pois todo o que gana o tira en sujitos e perde os cartos. Eu non sei como pudo casar Google. E ahora, ese man ahora está casado e gusta o gambling. Os gachas. Cachapón. Os gachas. Outra vez, todo relacionado cos gachas. Perdeu os dados, sempre perde os dados. Sempre Mira, perde vamos. os dados. Sigo avanzando. Ben, voulle poñer a cámara aos teus compañeros, se me permites un segundinho para que che podan seguir ben. Vale, Vale. de novo as escaleiras suben e un mesmo pasillo moi pechado. Ao fondo hai outras escaleiras que tens que seguir. Non é moito máis. Seguir para adiante. Podes escoitar como o garda que va diante túa parece que está falando con outro de mala gana. E Vou parece tirar que unha percepción para ver se ves algo. están cambiando os turnos. Non hai nada que se chame a atención. Vale, pois avanzo. Bueno, renovo o sigilo ou non? O sea, ti avísame cando caes que cho renove. Sí, ti sigue andando. Mientras Vale, tanto... quedaste sí. quieto Vale, aí. hasta aquí. Vale, vamos a decir que non che advertiron porque estás na... Bueno, espera, voy a poñer aos teus compañeros de novo a cámara. Vale. Estás na oscuridade. Vale. Podes ver Oscuridade. como o Gambling Man xa é garda ducal do gambling, vamos chamalo así. Está consumes máis baixados ao ter un superior diante. Lembra o que che digo. Non te achegues moito ao cuarto do duque se non está el. E moito menos ao do mago. Non fagas parvadas. A última vez un perdeu a man. E por última vez deixa de xogar as cartas ou aos dados ou a merda que fagades. Das vergoña. O man Lo achanta a juzgó. cabeza. O capitán vaise para aquí, empeza a subir as escaleiras. E outro zagado empeza a facer xestos, apreta o puño contra... Apreta o puño, como a baixada. E entón empeza a seguilo. Mentras estás ainda no piso de abaixo, vas a escoitar como no eco do pasillo reverbera. Pero... Ainda que, capitán, se ainda que puidera non houbera a protección que hai, non tiño as chaves para entender. Non, tiño as eu. Efectivamente. Polo tanto, nin te achegues, que nin se cho corra. Ti me dirás o que fas. Vale, cando subes á sala, parece ser que están tendo unha pequena conversa seguindo o tema da adición do home dos gachas do gambling. E diante teño unha ventá moi grande. Vale. Unha ventá que permite ver prácticamente todo o Teixeiro e máis alá. Debe de ser un dos puntos álgidos que, bueno, con mellores vistas que tiveran nesta zona. Parece que esta ventá está diseñada única e exclusivamente para eso. De feito, non hai ningún barrote a ventá, é destas ventás completas, sabes? É a cousa de ricos, vale? Para deixarcho moi claro. A ventá é do chan a cristalera ao chan arriba. E ao chan, se alguén caera pola ventá misteriosamente, probablemente se mataría, porque é unha ventá moi grande e o tipo cristal, que é unha putísima mierda de endeble, pero funciona moi ben porque podes ver todo, absolutamente toda a zona e os seus redores. Unha pena que estea a chover e algo de nubes, pero vese increíble. E máis coa lúa
como está hoxe non é chea, pero vese impresionante. E entón daste conta de que o home, co tema do gambling, enfadas, enfurruñase, é como que entre dentes e vaise, si, eu vou por arriba, xa vou, déxeme só uns momentos. Ya déjenlo, está muerto. Vale. Agora, de novo, poñer a cámara aos teus compañeiros. Tes... Aí do capitán. Vouche pedir un sigilo. Antes que nada. Vale, ainda non subín, Sí, por eso. Vouche pedir un sigilo. Só é. O sea, a menos que me digas, no, vótome para atrás. Vou por outro lado, Kike. Entón xa xe chico outra cousa. Pero se a tua intención ir para adiante, para roubarlle, para seguir ou para evadilo, sigilo. Roubarlle. Vale, é que a cousa é, agora estamos bastante altos. Moito. Alguén normal morrería. Vale, pero eu sabería localizarme por fora donde estamos. Vamos a decir que cunha supervivencia facileira, sí. Vale. Vale, pois entonces creo que vou volver para atrás. Porque Ajá. isto xa é demasiado, eu non teño tanto en sigilo. Así que creo que vou intentar volver a ver se non está o espírito. Ajá. Vouche facer o fast forward. Sí que está. Sí que está. Oh, no. Joder. Ou tes que tomar outro camiño ou o mesmo por onde viñeches non vas a ir. As habitacións, hoxe non volves, José, é o que che vou No, dicir. eso no, pero había outro camiño de subida, entendo que se vou polo outro pasillo podo baixar, non? Podes probar a ver que pasa. Aí dixoche libertade de moverte ata que chegues vou ir, ata... quero ir por ali. Vale, pois vaite movendo sin ningún problema. Non sei se me podes facer ti TP a... Mellor que non. Bueno. O Mellor sea, que claro, digo este camiño, pero este vai para unha parte de arriba. Si non vou eu, así, non pasa nada. non pasa nada para facerche tal. Con eso, cando antes Se a de sala onde me acabar- apuñalaron, podesme deixar se quedas na sala onde me apuñalaron. Vale, iba a deixar o estudiante, pero aquí estás, na sala onde te apuñalaron. Vouche sacar o token de aquí. Dame un segundillo que lle poño a cama aos teus compañeros, porque ahora vamos a volver cos teus compañeiros. Compañeiros. Vale. Non vamos a estar nesta zona, obviamente, vale. Non hai outra zona onde sexa unha habitación correspondente, pero vamos a decir que estades aínda nesa planta de abaixo, nunha habitación de repousar, vale. Non donde está o servicio, porque Elena non a poría aí a Rowan. Estades vos los 4 contando a Elena. Lara, eu entendo que ti dixeches e ibas sola por ali, verdade? Sí, díxome que fora a buscar a José. A broca. Ah, xo dixo o profesor. Díxome o Martín. Martín. profesor. Vale, O perfecto. profesor. Sí, o profesor Hai alguén Martín. que non coñezo. Non son o profesor. Joder, perdón. Volvemos. O que iba dicindo, estades vos los 3 ali. Blacalabos, Elena e Rowan. A mí é o personaje, prefiro ser o profesor. Cala a boca, vai ser má pinza. E máis The despois de teacher. estar a falar. Se podría culear con elfos. No, pero escoita, estades vos los 3. Rowan está inconsciente, Elena está aí e estás ti, Blacalabos. E Lara xa vamos ir agora cando acabemos esta escena. Porque decidiu ir sola para o que cometiches. E non vai a topar a Brocan así como así vendo un puto fantasma de por medias. Vamos polo mesmo sitio. No. Ah, bueno. Cal é a túa idea? É o que quero preguntarche. A ver, eu vou acompañar a Rowan. Eu pensaba que non estaba tan lexos a habitación do noso compañeiro como para ir buscalo. Claro, vamos, a mí mandou unha habitación a ver se José volvera. Eu Vamos non a sei decir onde que sí que José. está o suficientemente lonxe. Vale.
para decir que sean uns 5 minutos de andar, no, ni máis ni menos, o sea, 5 Arre, minutos hostia. a lo mellor me veño para arriba, sí, vale, pues son un minuto Está ou na era, Puebla. vale. Vamos a decirlo así, son uns cuantos segundos seguir andando, 120 segundos. Está a menos dunha milla. Está a menos dunha milla. Vale, no. Non sei, dime cal é a finalidade. A compañera Rowan con Elena ali, Elena vai a buscar a Broca, verdad? Hasta aí chegamos. Sí. Vale, son habitacións distintas. A ubicación exacta non o podo definir porque non a sei eu nin eu. O sea que son Moi camiños ben, distintos. moi ben. Pero non fai falta estar 5 horas un separado de outro, é o que quero decir. Senón que é a finalidade de levar a Rowan á habitación de descanso. Vas a deixar aí, Elena vai a seguir contigo e des estar os tres na Non habitación hasta que sei. desperte. Non sei. Pois eso que Hai quero que saber. improvisar. Eso que quero saber, estades os tres, ves como a Rowan o deixa nunha O mellor como camita. a boca, non o sei. O que? O Duque. Non o sabes. Eu vou con estes dous. Sí. E chegades á habitación. Vale. E non hai habitación preparada ni nada. No, Mal master. no, non hai unha habitación preparada. Entón para que eu durmes? Xi, cala a Oye, boca. unha trompa. Hai unha habitación Oye, unha- preparada, non hai ahora mesmo. Vale. Estou na Comprobo que está preparando vivo. rapidamente. No, non estou preparado que tiñas máis agarrando os peiños. Comprobo que ainda está ben. Sí, correcto, está respirando. O que pasa é que está desfallecido. Cansa, dormido. Como se chama a señora esta, Elena? Duquesa Elena. Usted ten alguna idea do que pode estar a pasar? Ten enemigos o Duque ou... Poucos non ten. Poucos non ten. A verdade. Pero eu supoñía que tendría unha boa guardia ou algo, non como para envenenar. Bueno, poucos non ten enemigos. E co paso dos anos foise gañando máis. O que non entendo é porque usaron este tipo de veneno en vez de un que nos matase. Desconcértame a min tamén. Pero... Tamén me parecía que o Duque non estaba tan indisposto como a nós. Sí, pero este sempre foi un home, non sei, desde hai uns Paranoico. anos pasoulle algo. Antes incluso de que o seu irmán falecera, ao mellor uns meses antes, pasoulle algo, como que envelleceu Faría un moi trato con rapidamente. esa bruxa que mencionou e que lle costou o seu irmán e ganou o poder, pero non sabía o que iba a perder. Que bruxa? Válgame Deus. Sí. Os deuses todos ver. xuntos nunha mesa. É unha teoría. Pero se supera vostede, señor Blacalabos, de canto se queixa, da bruxa de non sei que, das xentes que recorren ás opcións fáciles e demais. Habería que ser moi hipócrita. Non para ofender, pero como acabou usted casado con él? É unha historia moi longa, e incluso creo que lle pode decir mellor Rowan que eu. Rowan reacio a mencionar a historia. Bueno, é normal, ves como lle acaricio o pelo. Sí. Que Pobre rapaz. O pobre Parece que rapaz. confía en él, e él en usted. Podría deixalo aquí. Vixelaría que non lle pasara nada. Sí, non se preocupe por min, eu sempre levo a miña espada escondida na perna, o sea que sei me cuidar. Moi ben, pois vou ver se abrigo algo máis. Teño cuidado, Cuide señor dela. Calabos. Vostede tamén. Ves que saca unha espada corta. Cerrou a porta e dixo: Maestro. Como? E voume. Maestro, dixeche. Pa min mismo. Sí. Unha máquina son. Dixenlle aí todo preparado. Sinto moito, Rowan, porque che vou a dar donde máis dói, nos osiños. Vou buscar a Elar e máis. Procedo a perder un personaje porque me deixaron solo, sabes? Sí.
Xa lle pasou a un, oxe, xa lle pasou a un, A ver, Como? xa lle pasou Ahora a un. vamos todos solos, ahora estamos todos solos. Ben. E Lara, Sí. estás na sala, vale, donde, bueno, por as descripcións que habían dado, habían deixado ao teu compañeiro Brocan. Ves que hai unha porta aberta que ninguén pechou cando se foi daqui. Tras ela hai, bueno, parte do servizo que está dormindo, descansando. Parecen todos primos. Joder. Que borbónico. Non sei, vos declarachedes antes. Pero ningún é José. Non, Brocan. non son primos de José, de Brocan neste caso. Pois dou volta. Ou podes tirar a investigación. E que intento percibir se podo ver o rastro do meu compañeiro. Que Rastro intento vai a deixar ver se José morreu aí e o secuestraron. Investiga, muller, tírame investigación. Pero que non son eu moi de investigar. É verdade. Sin embargo, o noso compañeiro Brocan non dixo vou cubrir o meu rastro. Simplemente se dispuso a andar. E daste Mira, conta aí hai unha mexada. por sutiles detalles, vale. A mexada non o sei, porque aí entra en conflito cos desexos de Brocan. Pero sí que é certo, vale, que hai certos detalliños, ou a mellor unha hebra, algún fío, calquera cousiña, algunha raspadura coa parede que denota que a armadura de Brocan marcouse por aquí, algo pudera, sabes, algo pequeniño. Dache entender que Brocan anduvo por aquí, por estas portas, e subiu por unhas escaleiras, de feito por esta. Sabes, A de un dereita, se grafito mal non enorme que recordo. pon- Verdade, José? Un grafite enorme que pon Brocan pasou por aquí. Brocan pasou por aquí. Por esta. Sí, para arriba agora. Sabes que foi por aí. Ai, que me fun. Ben, eu vouche parar aí. Porque Blacalabos e ti non estás Hai a un 7 km de fantasma. distancia. Vale. Blacalabos. A ver, te sigues o camiño que fixo el Lara un pouco Sí. máis, vale, o sea, chegas ali, parece que escoitar uns cuantos pasos da túa compañeira e seguirá por detrás. Vale, non hai romanticismo nesto. Oh, Vale. A donde fun? Aquí. A buscarme. O que pasa é que estades a oscuras e non vedes nada, chorbo. Eu vale. estou vendo unha fantasma. Vale, Lara, ti ves a Blacalabos como vai sen ver nada. Agarro. Blacalabos, algo agarrache. E algo che sucede. Non me mates, son rico. Vale, eso creo que fixo suficientemente ruido. Vamos a mirar. Baites. Ojalá Hostia, pudera ver a meu miña casco. cara de decepción. Non fixen suficiente ruido. Non fixo suficiente ruido porque Aljan que non ten cabeza non escoitou suficiente. Que vou susurrar. Pero... Que diante de nós Sí, perdón, continúa. Diante de vos? é unha fantasma. Non a vexo. Normalmente os fantasmas brillan. Bueno, sí, los cojo... Este non, Martín, este non brilla, hostia. Vale, Este non brilla. Vale, Este vale, solo brilla para xente que ten Dark Vision. Ah, e agora que me dou conta, José. Ti estando na oscuridade, es invisible para os demais, co talento que tes, a nivel 3. Bota unha luz lá. Só digo. Vexen para fora. Espera. Bueno, bota unha luz. Digo ya, Lara. Pois... Collo un... Non sei, algo que le dé encima, pequeno. Bota a min enriba, xa Non está. tes o country blind. Vale, pois... Sí. Toco ya a Martín na cabeza e poñolle luz na cabeza. Blacalabos. Perdón, a Blacalabos, o magnífico. Vale, apúntaslle, grandioso. botaslle light e creo que o iluminas. Si, ahora é un gusiluz. Que Tens que elixir. botar o hechizo. Sí. Ah, é verdad. Señor, é puro rol, En vez de mecánicas, puro rol. Non tamén. apuntaches, polo tanto, por eso non se fixo luz. apuntei.
Clic esquerdo, T de... Tongo. Tongo. Como das tiradas esas que sacou un 20. Aquí nadie fixo tiradas mentireiras. Non me iluminou, No, Como non no, sei, está pon cargando. Blackalabos. Está cargando Blackalabos. Mira, Blackalabos Sí. Sabes o como carga. está pareceme que a min está facendo mi máxico fixo, increíble. tuvo que vir pelos desde o ceo a botar malos. Efectivamente, Un fantasma. Era certo. Vale. Ixinche. Cosa é? Correspondiente iluminación. Fantasma reacciona. Sí, non... Non esperaba menos. Se o man ven a por nós de madeira amenazadora, ataco. Non o dudes. Si ven estilo como... que eres odes, entonces non. Pero si ven como... Ao final sí que lle puxaches luz e puxeste luz rosa, xa ves. Si, é que non me... Estaba noutra pantalla, dime, de que color queres a luz? Eu, Como? Eu non son M palabra. Basta! Podes dicir M palabra neste... Non se a pode. palabra é marroquí. Marroquí. Mama ovo, claramente. Morisco. Mamá, claramente, joder. Eu non son mama ovo. Eu son mamañemo. Vale. Ides a notar os mesmos susurros que antes ya había describido a Broca. Ides a ver como a fantasma se vos vai acercando a vos, non con intencións amigables. Bueno, pois se non son amigables. Joder, si estades a pejar ao pobre diaño, literalmente. Literalmente dixestes, non con intencións amigables. E vais vos acercar un pouco máis. Porque non lle podo facer daño ao radiante. E Lara? Senón... Está sufrindo. O golpe Eu sí do que- teu compañeiro impacta. O golpe atronador dá. Que realmente, Non é atronador. se teño que ser xusto coas novas regras, cando dis, quero lle pegar, tiramos iniciativa, porque Pois non, tiramos. non Pois hai tiramos cousa. iniciativa. Así me gusta, Non hai para poder deso. revertir os daños. Cajo na puta, outros mans que me queren facer un combate sin estar todos aí. Non A nos culpa de separamos. Gabriel por emborracharse. Separaras. Blackalabos buscas a miña ira, Buscas a miña ira, Dalle iniciativa, Lara. Vai a ser breve. Arreós, que foi o primeiro. Joder, pues viene me desnucar a Oma. Non, claro. Non fuchides vos os dous o primeiro. Vale, pois, efectivamente, vas a ver como se achega... Vou tirar un dado de 20. Digo un dado de 20, un dado de 2. A ver a quen vai intentar poseer. Un de nós ten un símbolo sagrado, só digo eso. Sí. Sí, efectivamente, dalle a Blackalabos. Sí. Era 1, 2, 1 e 2. Vos non estades vendo, verdad? E cando digo vos, refírome a José e a Gabriel. Agora sí. Vai ser breve. Blackalabos. Dime. Salvación de carisma. De carisma. Ai, oigo risas malvadas. Que esa risa, tío. Posesión. É de carisma. Sí, carisma. Oh, Oye, no. As Blackalabos. Menos mal que te saque. Inspiración do humano. Inspiración do humano. Xa usou. Sí. No. Xa usou Ok. Pois eu antes. sei. Cando antes. Antes cando declarou. Sí, usou na antes e fracasou. Sei na antes. Blackalabos. Mellor dito, e Lara. O combate xa acabou, literalmente. Nada, O está. fantasma Se desnuda. desnúdase, Imagina. físicamente desaparece ao momento de tocar a Blackalabos. É como se se fora reducindo dos peiños ata o punto de onde lle toca a Blackalabos e se mete dentro del. E podes ver ao teu compañeiro como durante uns instantes os seus ollos reluzan.
E Bela Calabos di Martín, ¿dónde estamos? Di algo así. Como si fueras... ¿Dónde estamos? Dilo ti, como... Mira, vamos, estamos? Bueno, ti. ¿Dónde Eres un estamos? fantasma que vas a buscar a venganza Vale. contra o Duque. Eres un Digo yo. plebeyo que leva aquí morto 20 anos por non limpar ben un pedazo... Bueno, 20 anos, que ni 20 anos di moito tempo. E queres matar ao Duque. Estes a unha señora aquí á esquerda que non coñeces de nunca. De nunca. Estás aquí. Que nunca. De nunca. Vale, dígolle. ¿Dónde está o Duque? Non o sei. Hai que ir a Sontera. Ten que pagar polo que nos fixo. Que carallo lle boteu este home? Estia clériga. Clériga de luz. Seilo. Vale, podo botar unha religión para saber que carallo, como se expulsa unha persona Sí. dentro de outra. Sí, claro. A ver. Fantasma non ten as miñas habilidades, non? No. No, Vale, verdad. No. Vale. O que coñece tal, creo, non pon aí que o teña. Incapacitated, condition al uso de ghost no control de móvil, de guitar remix are buenas, de evitar que take spell, the ghost game statistics are the same, vale? Step uses the possess target speed as well, vale, non di que te teña as túas habilidades. Vale, a posesión dura hasta que quedes a 0 puntos de vida ou se pire cunha bonus action. Okay, Pero, a ver, podémoslo facer un pouco máis 24 gracioso. horas. Sí, se o superas, sí. Se o superas. Se non é hasta Bueno, que me salamin das pelotas. Espero que sepa. Que Tania, sei. eu creo que Lara pode facer un turno un dead que creo que non poderías tarjetealo, pero eu creo que podería funcionar para que se intentara fuxir. Vale. Porque, bueno, que non pode ser por ningún ataque, spell ou outro efecto. Ah, joderse, Martín, que che peguen. Xa está, vai roleando como se foras unha puta fantasma. Lara, ti sabes que tes que darlle unha putísima malleira. Tes que facer que o corpo deste home, do fantasma do corpo deste home o abandone pola senda da violencia. A puñetazos. A puñetazos ou a calquera outra forma? A ver, hai outra maneira, muller, pero valo ter que exorcizar como fan os mellores cleros destas terras. A golpes. A machetazos. Maravilloso. Pero de momento parece que a criatura Non ten que poseu non quer o exercer violencia. Vale, pois contra voulle ti. dicir, ven, vamos a ver se o topamos. Ben, pois seguir. Vale, vamos a seguir buscando a José. Pero, espera. Turno un dead non fai target. The ghost can be target by any attack spell or effect except once the specific O sea, non o target podes undead. elegir. Ai, no, pero Porque dicho non o aí, ves. joder. Ou exceptuando algúns que fan objetivo a undead especificamente. Ah. Leo, que fai tur undead? Elara. Unha área, Non o vexo. cada Como? Donde carallo cada- teño? un dead da área É que non me Fica, sale. elija ela. Telo, carallo, tes tur undead. Sí que che vale, joder. Sí que che vale. Mira, tes Non o estou vendo. pero señor chora. Mira, na túa ficha á dereita tes botoncillos que como que se separan da ficha, non? Sí? Sí, hasta Vale. que chego. Hai un que é o terceiro que é Pictures. Xa vexo. Xa vexo. Vale, Nunca vexo aquí, tío, nunca vexo. vos botamos aquí un pouco para atrás. Vale, daste conta de que sí que tes unha habilidade que pode afectalo. Por que non me deixa leer? Clic dereito, visualizar. No, non me deixa. Está como bloqueado. Telo fora da pantalla. Sí. Pero Vale. ata ahora, sabe, me deixa. Se vas a outra pantalla sí que che aparece. O sea, se vas ao canvas de Foundry aparece che aí ao mellor. Espera, vou pechar a ficha e vou abrirla de novo. Sí, Porque só me pasa con ese, ademais. pois non sei dicir. Son un mamagüevo. É unha mañá.
Que é Fragment? Asustado. Asustado. Ah, esta que fixen outro día, vale. Vale. Vou volver a sacar a pantalla. Vale, pois vamos a ver se quere escapar. Teño que tocar. No, non fai falta tocar, no. É en área. No, en área. Ti levantas o teu símbolo, ao mellor desto que sí, vamos a buscalo. Poñedos un pouco diante, desto que se ao mellor podes avanzar. Vale. Entón, tiro eu. Ten que superar a salvación de... Bueno, a ver, non sería Blacalabos, pero... Porque a Blacalabos creo que ten máis. Fallou. Pero máis ou menos é o mesmo. Vale, efectivamente. Blacalabos. Recuperaste. Parece que a túa compañeira fixo o que tiño que facer. Sintes como unha criatura dentro de ti usa a bonus action para escapar de dentro de ti e o fantasma puxe da vosa presencia atravesando paredes. Escoitades na lexanía. Volves en ti, Blacalabos. Vos. Que eu unha moneda. Blacalabos. Marchou o fantasma. Aquí estou, tranquilos. Que pasou? Escapei. Sí. Estou esperto. Volves en ti. Fantasma díxome onde estaba. Todos os tesouros que gañou na súa vida, que foron moitos. Máis de 10 millóns de monedas de ouro. Efectivamente, Sí, efectivamente. Xa volve a ser el. Isto é canónico. Isto é canónico agora. Vayámonos de aquí antes de que... Sí. ¡Brocan! Brocan, El. cando estabas avanzando un pouco máis adiante, vale, antes de que chegaras ao pasillo, vamos a poñer aquí, podes ver como a voz de Blacalabos e Lara te impiden continuar. Brocan? Non se Está cheo. muteado tu Sí, sí. Era en outro momento, eu non os vin. Mentres eles estaban, eu xa estaba dormindo na miña camita. Era mentira eso. Era mentira. Non é máis gracioso así, que mentres eles suben agora eu vou para dormir. No, non. É que se poñan eles a explorar. Eu creo que sí, Eu pegarvos a medo. todos por separarvos ainda máis. Yes. Vale, Que cobarde. Rowan. Tírame dúas salvacións de Todos constitución. Eu quero dormir, estou cansado. Non queres, tal. Que ahora ves que Dúas, os fantasmas. dixes. Dúas. Unha entre as outras. Unha... Esta creo que é decente e dúas. Non, as dúas son Joder, que horribles. maravilla de tiro. Ai, por Dios. Bien. Brocan, continúa, ves os teus Claro, compañeros. teño menos 2. Sí, Pero claro. tes un 14, tampouco está tan mal. Maldito seas. Malditos seas, Blacalabos, deixaches pa aquí. Eu non fun. Deixino ali porque tiña que estar... A outras Brocan. cousas. Menos 2. Brocan. Son eu. Que che pasou? Pareces Dice mal Martín. ferido. Que De lo un magullado. No, magullado no. Veríaseme cheo de sangre, pero non teño magulladuras que me tiren Non a... Por eso Mal parece magulladuras. ferido. Por eso parece ferido. Parece que che deron un golpe. Solo. Era moi poderosa. Era por ser enano. Era moi poderosa. Unha asesina emboscoume arriba e clavoume e rouboume todo o que tiña. A nos No. intentaron envenenarnos. E a Blacalabos acabou de poser un fantasma. E teñen aquí encerrado en algunha habitación unha aberración chepuda con cola. Como? Como?
O irmán do rei. Do duque. Díxome pequiñas. Eran pequeñas. É unha amiga que fixen. Esa amiga está agora entre nós. Está sufrindo alucinacións polo golpe. Sientes como se foi o corretear de pequiñas cando lle dixaches fuxe. Vale, temos que ir de volta a buscar a Rowan. A ver se xa cugou en sí. Vale, pois voltamos. Seguídeme. Rowan, vas a ter a mala Envenenouse. sorte por o feito de que non te vas a levantar hasta que cheguen os teus compañeiros. Vale, chavales, non fai falta que vos movades tanto, podedes quedar aí. Vale. Sabes, quedados no sitio non, que vos movo a Rowan. Ai, Dios. Quedamos aí cerquiña todos xuntos. Así. Qué Pois bonito. parece ser que as habitacións teñen moita seguridade. Por lo que yo oín falar aos guardias. Vale, vamos a decir que entre esa conversa rapidamente chegades á habitación onde estaba Elena e Rowan e ningún deles se moveu do sitio. Elena parece que está custodiando e cando despois... A ver, a porta estaba bloqueada, vale. Entendo que petades a porta ou a intentades abrir. Petamos a porta. Vale, Lara peta a porta. Elena acércase e ábrebola. Boas. Ainda está descansando. Pasade. Eu non sei se isto debe ser algún tipo de... A verdade é que eu cada vez estou máis cansada. Non sei hasta que punto podría manterme moito en pé. Que facedes? Acércome a Rowan. Ajá. Doi unhas palmaditas na cara a ver se desperta. Gastas a túa acción para despertalo. Sí. Parece que necesita algo máis que unha acción. Ao mellor necesita un puñetazo na barriga. Ok. Meu momento, instinto no. de médico. A tua medicina non che ten un antídoto, Elara. Para non tendrás restauración menor, non? Creo que sí. Ese é o dos feitizos de nivel 2 que te has preparado? Creo que sí. Non sei onde teño os feitizos aquí. Gentle Repose, Lesser Restoration. Xusto. Sí, mira. Ese restauratio. Non vexo a Rowan para marcalo. Non pasa nada, vou ao teu feitizo. Deixo facer. Pero tes posto un demais. E dado que ese o puxeches, vouche sacar ou Prayer of Healing ou Find Traps. Que prefires que che saque? Find Traps, quita. Moi bendito. E que iba a botar? Ese restauratio. Eso é, bota aí. Consumo recurso. Bota aí a Black Calabos, que se entende ben. Non botei. A min non, bote yo a Rowan. Sí, Botei, non, non. sí. Pero como non tiñas apuntado, apunta a Black Calabos e voto. Votos yo a Rowan, pero pa... A ver, realmente marquei a Gabi, que está aquí arriba. Sí, pero está a moita distancia. Va, mire, que carallo. Dixetes que o ibas a poñer con nós. Mima, estou movendo a xente que non debía. Veu no todo! Mima, estou movendo todo porque estou facendo moi furiosamente. Xa non sei onde está Rowan, tío. Xa estou movendo por todos lados, como se fora... Estou no zarandeando, quédense quietos. Esto pasa por non preparar un sitio donde poder reposar a un enfermo. Non me esperaba que literalmente pudera pasar isto. E pasou, había moitas probabilidades, sí. Aí tedes ao pobre Diaño. Bote yo aí. Veña, pois boto yo de novo. Estaba pensando, faría unha habitación normal. Malo será, joder. Vale, Rowan. Non estás envenenado polo veneno que che fai dormir. Por lo tanto, agora unha acción sí que che faría despertar. Vale, entendo que os teus compañeros gastarían a acción e despertarías. Vale, terías a tua esquerda, sentirías a tua man sendo agarrada por Elena, que estuvo custodiando a túa persoa durante todo este tempo. Podes ver o seu sorriso cando se dá conta de que estás de novo con todos. Sinteste aínda así cansado?
É unha situación un pouco extraña, vale? Porque estaba ali, sabes, na mesa, levántome e estou aquí. Sí, pero es consciente de que caeche desplomado, vale? En plan, estou indispuesto, plop. Non deixa de ser raro, sí, por suposto, joder, envenenaron vos, que coño, non é frecuente. Vou preguntar que pasou. Onde Caeche estamos? redondo. Envelenaron nos Rowan. Pero ti, estando agotado como estabas, fostes o único que caeu antes de darnos conta do que pasaba. Levamos a un lugar seguro donde poder descansar mentre reuníamos o equipo. De feito, leveuche Elena. De feito, levouche Elena, cargouche nos seus brazos. Eu para mí penso, vaya por Dios, non habría xente, sabes, disposta a servicio que susto me ten que cargar a duquesa, pero bueno. Moi forte a señora. Forte e decidida. Fíxeno por vontade propia, Rowan. Como nos vellos tempos. Non dixen eso, quero dicir, non dixen eso, pero é o que penso. Pero para dicho min, a ela porque eles de- están dicindo claramente eso, sabes? Non, é que é unha menuda panda de inútiles, sabes, que... Claro, que só na súa cabeza, sabes, a señora duquesa Lle deixan cargar con cargo alguén invitado, aquí. exacto. Logo, mentre pouco buscábamos, díxenlle que coidara de ti, xa que ti confías en ela. E fun buscar aos compañeros. O mellor estuvestes 20 minutos, 30 aquí desfalecido. Sós. Pasou algo? Pregunto a Elena. Non, desde que pechín a porta dende dentro non sufrí ningún tipo de importunio. Porque eu fun poseído por un fantasma. Correcto. Acaso estamos baixo ataque ou que está pasando? Non é sei, fantasma do pero campesino, quero quería preguntar. matar a Lucia. Duquesa, usted leva aquí vivindo tempo, non? Uns 5 anos aproximadamente. Vale. De onde saleu un fantasma que quería matar ao duque? Se lle digo a verdade, non tiña ni idea de que había unha fantasma por aquí, polas cercanías. Sequera, sorpréndeme para mal, para moi mal. Moi ben, pois Sí, ahora de só feito, sabe. o que dixo foi que quería matar ao duque porque non lle limpou non sei que e morreu. Non se ríe, obviamente, Elena, non, río meu, pero... O duque non ten Menos mal. boa gracia aos seus servintes, non? Non, como ben lle dixen antes, o duque dende hai tempo só se granxea inimigos e poucas amizades. De feito, poucas veces vimos ao rei desde hai 5 anos. Corchori. Vale. Temos que investigar. Se me permiten, Pero o non duque, dentro da nosa confianza, é un pouco ingrato e bastante paranoico. Desde que Podo morreu o ser seu irmán. sincero. En confianza. É un pouco... Non me esperaba así, digamos. Por non dicir que era... Unha É mañá normal, na miña terra. É normal. E ves que a muller veselle decepcionada, entristecida e incluso algo furiosa. Bueno, Abraçada. creo que Avanzar. deberíamos investigar, pero non quería ir en contra dos desexos do duque. Non, pero Porque teñen nada, os meus. Teñen os meus, teñan cuidado. Pido. Vale. Ah, sí, porque ademais a noso compañeiro aparecer tocou nun asesino. Ah, ese é o Jabrocan. Como? Non o veo durante a cena, pero este é o noso compañero, señalou o Jabrocan. Como ve, foi atacado por un asesino. E robou. Mentres iba e foi Desfalchouno roubado. como a un porco. Supoño que o mellor ten algo que ver. Pero non estaría seguro porque non foi... O sea, non o matou. Isto vai ser unha noite bastante perigosa. Hai que avisar á garda e ver onde está o duque. Agora mesmo. Quedou co mago No comedor. no comedor. Vamos. Ides ao logo. comedor todos xuntos, verdad? Sí. Eh, Let's go. Non está. Ah, non están. É verdad, só está Elena. Solo está Elena. Eu lle preguntar a Elena Si que... realmente cal é a súa opinión sobre este señor, sobre o mago que ten contratado, baixo o seu poder do duque. Non me parece unha persona suficientemente respetable para estar ao seu servizo. Eu quero buscar É pistas. un home que saiu da Academia de Magos con certas recomendacións. Como calquera home que ten as habilidades que outros non poseemos,
Eu non teño capacidade de que che lean a mente, ni saber cando mo fan. Pero ese home é capaz de facer eso bastante máis. Fai un traballo efectivo defendendo as cousas. Traballa como 20 gardas, nese sentido. O que pasa é Eu que hai que busco- lidiar Uf, ca contraparte de que iso implica. Ás veces hai que tirar... Hai que facer que se baixe os fumos un pouco. Lamentablemente é a condición que o Duque quer. O Duque cae en gracia. A min non. Che dicir ela. eu investigo a zona. Vou detectar maxia. Vale, tiradme todos a investigar. A lúa ainda sigues vendo con esa cara, coa cara do Duque. Ui. Investigar. Vamos mover todos para ali, home, xa que estamos investigando ali. Canto, No. senón. Vamos a ver. Invisibles aquí. E agora vou poñer aos meus amigos aquí. Mima, movelos a todos. Brocken, ti entres aquí, podes ver como estaban a comer esta xente e que ben comeron, E ti levaron as gachas. Vale, tiraxedesme todos investigación. E Falta Brocken. E Lara, pudera ser que a comida estuvera envenenada. non sei. Non sei se a comida, se a bebida, non xo sei. Quero dicir, Lara non pode mirar de ninguna forma, Non levo pero detectar que veneno. personaje non ten medicina. Sí, pero non sei se me serve. Para que? Perdoade. Para saber que era o que estaba envenenado. Claro, estou preguntando a Lara se ela pode ver, sabes, se na comida recoñece algún tipo de veneno, algún tipo de mezcla, sabes, de sustancia que poda... Terías que utilizar ferramentas de envenenador. Vale. Deso non teño, creo. Home, non sei hasta que punto che dixen ir a unha cena co Duque. sabes, como- Alchemist Supplies. Non sei hasta que Falalle punto máis, xa falalle ir máis. a unha cena de... Dille máis, home, Sabes, dille máis. co Duque con eso. Saquei un 20 en investigación, No, ti vas ver, Martín. Ti vas ver como dúas persoas saíron pola parte de atrás, pola ventá. Dos cargas. O Alchemy Supplies tamén me poderían valer, a verdad. Vamos a Entonces- decirlo aí. Dalle. Que tiro? O Alchemy Supplies. Na túa ficha onde están as habilidades, abaixo de todo tes as ferramentas. É que non me sale solo Carpenter's Tools, a pesar de que teño Alchemist Supplies. Vale. Entón tes os utensilios de alquimista, pero non es competente coa alquimia. Entonces, nada, amiga. Maldita sea. Claro, probablemente collechelos na mansión. En plan, tiñanos en riba, en plan, guau, que guapo, pero eso non quer dicir que seas competente. Teño que aprender a usalos. Lumia todo. Dígame, se lle parece, señora Duquesa, Por favor, Rowan, hai confianzas aquí. Elena, adoita vostede a comer aquí, nesta habitación, separado do Duque? Eu non solo comer ou facer moitas cousas co Duque desde hai bastante tempo. O que sí, esta habitación suele estar reservada cando ven certo tipo de visita. Bueno, non sei por que hoxe o fixo distinto. Que o fixéramos todos xuntos pareceme bastante raro. Polo xeral solemos utilizar unha sala moito máis grande para convidar a moitísima máis xente. Chama a atención a disposición da mesa, digo. Parece moi curioso que o Duque cenase en cabeceira. Só. Poño que o faría ao meu lado por compromiso. Aí non che sabería Quero dicir. decir, isto adoita ser o habitual. O de que se poña ao meu lado por compromiso, sí.
Pero na Eso son cabeceira. sí. problemas matrimoniales. Eu miro para Black Alabus, sabes? Qué descarado, qué descarado. Disculpe, Elena. Bueno, duquesa. Miro para Black Alabus, fago que sí, que a cabeza. Un sí moi feliz, vale, pero... Sí. Pero vou non reprochar que a mirada igual. Vale, disculpe. O mago dixo que usted que lle gusta moito ler as mentes e tal. Suele facelo cos seus invitados tamén. Dos que sospeita, a maioría deles, sí. Vale. Entonces creo que a mí intentou mo facer. E se o fixo, a ver, eu deixino máis ou menos. Non levantei a voz cando me din conta, pero Se digo que ese home... Bueno, ten unha maneira de actuar un pouco peculiar. Pero tamén me fai curiosidade porque o duque é inmune a que lle lean a mente. Supoño que Supoño algún que tipo tendrá de... algún artefacto. Cando... Eu casei, como ben dixo Rowan antes, eu casei antes co duque. Eu puiden asistir á ceremonia de cando lle outorgaron o título por a desgraza de que morrera o seu irmán. E nesa ceremonia o rei outorgoulle certos avalorios, dos cales un anel que lle permite facer algunhas que outras cousas. Os demais gardaos con recelo, pero probablemente poida ter algún tipo de relación. Eso é o que intuio co paso do tempo. Sabe a onde iría ahora co seu mago? O lugar seguro para... O máis seguro, os seus aposentos. Pois aí. Deberíamos ir comprobar que está ali, ¿no? Ainda que, bueno, se hai algunha asesina por aí solta, non sei hasta que punto pode ser o mellor sitio. Por eso me o comprobalo. Eu, se A me menos que algún de permiten... nós teña... A menos que Brocan teña algún outra pista. Eu, se me permiten, non teño as chaves do que é a habitación do duque, pero sí que podo facer que algún garda o teña as do meigo Otto. Polo tanto, se me permiten, vou a chamar á garda e Vale. vou empezar a mobilizar xente, porque se hai un asasino e algunhas criaturas por aquí, non quero que andemos solos polos pasillos. Vayan para lo, eu reunireme con vostedes ahora mesmo. Vamos. Onde queda? Damos sitio- o camiño para que sepades por onde chegar para arriba Vale. de todo. Vale. Vale. Mi má Pues está leva. toquen de Lara. Toquen normal, cambiaron de roupa. Miro Certo? para Rowan e dixolle mentalmente: tes Eu non unha vou chance. elegante. Tes unha chance, Rowan. Escoitas eso mentalmente, compañeiro. Que que che diga. Vale, dame un segundinho. O sea, non podo dicir nada. Podes contestarme mentalmente. Sí, sábelo. Eso sábelo, Vale, Lara. Let's go. Unha pregunta, vamos deixar esta señora aí sola. No, a señora xuntaste de cos guardias. Vamos a obviar esa vale, escena. Vestides como empezou a dar ordes. Rowan, a ti sonache esas ordes que daba, porque aseméñase moitísimo aos vellos tempos cando estabas adestrando con ela. É decidida, sabe o que facer e mandura. Tamén que non levo armas ahora mismo, non sei, eles... Pasamos pola habitación, sabes? Puñal, eu xa vos digo, puximos os tokens pola hoja. O sea que Claro. eu asumo que así como ides cos gardas, ides a coller as cousas para estar ben equipados. vale. Porque casi vos pegades con fantasmas sin ter nada antes. Digo, Eu estou full. Que sí, dices? sí, ti estás full, pero tu compañero no. Por lo tanto, uy, perdón, movín a Rowan sin querer. Estades todos ben equipados despois de uns cuantos minutos de poñervos a armadura de máis. E vos me decides. O pasillo importante este que está aquí. Brocan quería ir polo outro lado, pero ao final os compañeros chegaron antes que el. O mellor pola sexta que se pegou.
Non había que ir ao sitio do mago. Sí. Está, o mesmo Aí camiño. vamos. Pois vamos. Móvedevos, que esto... hai teletransportadores por algo, carallo. Pa onde é? Pa aquí arriba? Para arriba, mima, está indo, os demais non fan nada. No. Tío, isto é como o Pokémon este horrible. A ver, a gemisión de moverse moita mierda. A moverse moita mierda. Oye, non podías facer... Que é iso? Guarda. Bien, Unha rata! Ah. Ignorar a guarda. Que é isto? vale. O gambling. Outro garda, vale, quedades aí, el Lara, ese é o sitio bo, vale. Donde está el Lara, onde está ese garda, é o bo. Vamos a decir... É o guardia Cook. O guardia Cook. ¡Ah! Do Sai gambling. garda. Sai garda. É un semielfo. Ese é o que vamos a gasta os decir- aforros. Vamos a É que a decir. muller ten vergoña. A posterior. Vergoña. Pouco despois, uns cuantos séquitos de gardas, vedes a Helena, vale, co capitán da garda, como está aquí, coas chaves para o mago. Vouche sacar a luz porque a luz está me doendo favor. os ollos. Por favor, gracias. Me cago en mi puta nai. Jesusinho, Pobre, gracias. Maldita seas, Lara, as túas luces. De nada. Vale, e vamos dar as chaves para ir á habitación do meigo. Dimos a Lara que... Lara, joder, Helena que probablemente o meigo teña no seu cuarto unha habitación para acceder ao do duque. Unha chave. Sí, eso Abre é. a porta. Ah, vale. Dixen habitación dúas veces, que efectivamente. Habitación para abrir a habitación. Tende cuidado. Se o mago non deu permiso para acceder, o máis probable é que haia perigos. Nos Non se preocupe. vamos a investigar e a asegurar de que está todo ben vixiado. E de deixar aquí unha pequena agrupación de gardas. Que entre un garda. Rowan. Si es un máis intrépido, entra. Isto vai ser mala idea. Bastante. Se explota algo, mellor que o tanque este. Espera, Bueno. si queres que tire un detectar máis? Vai ser absurdo, claro que hai máis. Botón de abrir, botón de abrir. Espera, home, espera, lo, vamos Botón a de abrir. planear. Brocan, ven por aquí. Brocan, ven por aquí. Vale. A ver. Si é trampas mágicas, o máis probable é que se activen ca presencia. Por lo tanto, algún de vos ten algún tipo de resistencia ou pode botar resistencia a daño elemental? Elemental. Elemental. Resistir elementos. Jueguito. Frito. Eu non levo nada de suposto. Vale, quen ten a mellor salvación de... Quen é o mellor esquivando? Destreza, non? Destreza. Eu teño un... Supoño que José. Eu Brocan. teño cero. Brocan. Brocan está reventado. E en caso de duda, poño meu, Sí, ti eso Tamén como estás un ten. pouco... No, pero él está exhausto solo. DJ, Por abro. eso. Vai a tirar con DJ, DJ, paga algo. Eu Abre, son o sí, DJ. abre. Va, teño que pegar. No, pues ya clic izquierdo. Abre la puerta. Oh, non vexo absolutamente 2 puntos nada. Fun un mono facendo a porta. Permíteme un momento. Fun un pedazo de mono facendo a porta. Un segundiño. Xa non hai porta. Ah! Sigo sen Un ver mono nada. facendo algo. Está ben. Ah, no, joder, está ben. A porta está ben feita, hostia. Está oscuro. Non hai luz. Lara, bota unha luz nesta pedra. Casualmente teño aquí. Vamos a iluminar a estancia coa pedra que botou el Lara. Podes coller a cor. Lánzala ao medio. Que Hola. carallo é iso que hai? Ao centro, sí. Sí. A ver, eu fago luz e doulle a Rowan que está diante. Vale, daslle a pedra a Rowan na man. É distinto o que vou dicir. Onde queres que lla dé?
daslle na man. O sea, colles unha pedra, Claro. fas luz, daslle na man. Non a lanza. Claro, Martín dame a pedra, eu fago luz e eu doi a Rowan que está diante. Vale, genial. Que hai aquí así que Descríboche. non seño unha porquería. Bien. Rowan está en unha sala que está cun orden caótico. Vale, parece que as cousas non están de calquese xeito, non está todo ciscado, arremolinado e tirado como se fora un estercoleiro, pero sí que é certo que te fijas que os armarios da parte sur están moi desnivelados, teñen unha gran cantidade de cousas, reactivos, activos, plantas, frascos, probetas, unha cacharrada de historias alquímicas moi grande. A túa esquerda tes como unha especie de armario que debería de conter cousas misteriosas, non sabes. E diante túa podes ver como hai dúas mesas, unha que ten diferentes documentos e outra detrás a modo de, bueno, para guardar algunha cousiña. Ao lado da cama tamén podes ver que hai unha pequena mesilla de cabeceiro cos seus propios caixóns. E á dereita de todo, ao leste, hai 3 ventás que che permiten ver como fora chove. É bastante altura está o chan. Abro o armario de esqueleto. Abres o armario. Tírame Sí, abro o percepción armario. antes que nada. Podemos entrar detrás del. Podes entrar en del, movemos o que quirades. Vale. A maiores, Rowan, daste conta de que debaixo da mesa, como que apilado detrás dunhas teas, distintos obxetos, hai unha pequena caixa forte aquí, na esquiniña. Cando abres o armario, de golpe, súpeto e porrazo, Dios. Vasme tirar unha salvación de sabiduría. Hai unha caixa forte debaixo da... E tiro. Aquí. Non acaba de ser forte, ves? Oh, no. Vale, vamos a decir que a visión dun esqueleto sale do armario para asustarche por tocar cousas que non deberías. Estás asustado. Que significa que estou asustado? Estás Da freico. miedo. O que vas a ver... alejar do source do teu medo. No, depende do tipo de medo que sexa. Pode ser eso ou non, non é o caso. Neste caso, mentres estés nesta habitación, vas ter desventaxe nas tiradas que fagas. Todas. Meu Deus. Sigues. Bueno, eu claramente non vou tocar nada desta mierda. Vale. Debaixo da mesa esa. Cando final, desaparece hai a ilusión e te apartas, tira outra vez percepción. Madre mía. Bien, tería que ser con desventaxe, pero eso váleme ben. No armario parece que é a cousa máis mundana do mundo. Non sabes por que esta persoa poría ese feitizo aí, pero meu Deus, me cago na súa puta nai, toda a estampa que o fixo creou e o diseñou. Amén. Que máis? Os demais podedes ir accedendo por aí, non hai ningún tipo de problema. Donde estou eu, que hai? Vale, son unha especie de estanterías onde conteñen distintas cousas alquímicas. Alquímicas. Sí, poderías tirar investigación a ver se poderíamos atopar algo interesante en ditos armariños. Estantes. Alquímicas. Ou non? Pero a pouca luz que ofrece a pedriña que puxo Rowan quizás non é o suficiente para permitirche ver todo bastante ben. Necesitarías máis tempo para rebuscar entre todo isto. Un tempo que non tedes. De feito, debían de ser como as 10 Que aproximadamente. hai aquí? A ver. Vale. É unha pequena mesa auxiliar, vale, a mesa que ten grande, que contén bastantes caixóns.
Pero antes vamos a ir con Blagalabos. Percepción. Perception. Como este 4. Non hai nada que chame a túa atención. Os teus ollos non denotan máis. Sabes que aquí había un feitizo, podía haber sido un cabrón que simplemente quería joder ao primer ladrón que pasara por aquí, sen facer o truco correspondiente. E Lara, de novo, investigación. Podes tirar unha investigación todos en plan modo xeral para facer por toda a sala e vou vos contando as Veña. cousas. Investigo. Aí o tes. Tanto que si, un 19, moi ben, moi ben. 20 Vale. natural. Xa había desadvertido a Caixa Forte que entendo que Rowan vos había sinalado no seu correspondente momento. 3 veces. Ah, sí. Daste conta, vale, Lara, que os documentos que ten en riba da mesa parecen algún tipo de galimatías, vale. Por a investigación que sacaches, daste conta de que este mago ten algún xeito para ocultar o que realmente quer dicir, vale, porque isto non é algo que os delirios dun tolo escribindo cousas ao azar, vale? Senón que neste caso parece que está ocultando información que quer poñer nestes pergaminos. Ben, Aí tes. a maiores, coa colaboración dos vosos compañeiros, vamos a decir que en dita mesa auxiliar, vale, ides a topar unha pequena chave moi fermosa, dourada, de ouro completamente, que puidera ser o que estabades buscando aquí. Aí está, mira. Esta. Cóllela. Collo. Está buscando unha chave. Esa forte ten combinación ou ten chave? Combinación. Que se intentado? Quero intentarlo. Vale. A voleo vas decir 3844. Non, home, a combinación ten que ser 3. Non é de rodiña. Como? 15 á esquerda, 16 Non á sei. dereita. Non, mira, é o que vou facer. É tirar un dado de 100. Veña, se toca un daslle 8. 22. Non, estaba casi... Bueno, estaba máis cerca de un que non. Non abres. Maldita sexa. Si tan solo tuvera un feitizo. Como abrir lock ou algo así. Sí. Vale, que facedes? Pois eu collo a chave e saio. Tamén podía... Voulle preguntar á duquesa se esa é a chave. Dijo, tamén Non vai podía estar por aí. tirar investigación Brocan. Pero Está aí Brocan sen está facer fora nada. do cuarto, Eso. dolorido, co orgullo ofendido, e quedas vos mirando desde fora. Falendo unha nota triste. Explotar todo. Que explote, pero con nós dentro. Entra e tira, fai tiradas. Ábreme esta cousa. Un explorador con ferramentas de ladrón. Ah, Imagínate. Digo, non ves nada maiores do que xa viron os teus compañeiros. Pero Blagalabos acaba de dicir que abras ese contedor que te de salir. Ao mellor, cos teus útiles de ladrón poderías facelo. Pero Que útiles que de non ladrón? teño útiles de ladrón. Non só... Non teño... Só teño uns Tinker's Tools. Pois hai que enseñarse as chavales. Para abrir ese cofre ou vola enxeñades de alguna maneira. un Stinker's Tools. Uns Tinker's Tinker's Tools. Tools. A ver, Espera! E un Birbiki. Xa sei como abrilo. O Birbiki. escupe. No, Eu pero vou aquí observar. un compañeiro, unha compañeira ten uns vials de ácido dentro do seu chisme de alquimia que roubou e non sabe usar. Podemos botar ao ácido á ferradura. Vale, vamos a decir que chegades a esa conclusión vendo o xogo de Quimicefa que ten o man aquí á esquerda.
Vale. Porque o rollo era algo así. Se non tedes ferramentas, crea algo coas cousas que atopamos por aquí. E Lara, non tes competencia nos merdas de alquimista. Aquí alguén sabe utilizar as ferramentas de alquimista. Eu non. No. Eu tiro inteligencia. Apuro poder cerebral. Vale, pois facedes o puro poder cerebral. Estades aí todos a puro poder cerebral. A ver se facedes un puto ácido coas cousas que están aí. Bueno, tío. Toma! Toma por detrás, por diante, por los lados. Ala. Iso foi o que lle fixaste a Martín agora, veña, seguinte. Vale. Pero por que tanto odio? Bien, entre todos os que están aí participando nesa mierda cos putos supplies alchemist, os E alchemist supplies, todos. estades todos aportades aí, todos, guau, Sí. empezades a poñer nun Eu aporto boteciño, crítico. aportades todo o que queirades, todo. Dades vos conta de que facedes un ácido suficientemente bo. Vale, vai a ti saber como carallo funciona eso. Non debería de funcionar, pero vamos a decir que funciona por ben da miña saúde. Metín algo de cosecha propia. Metechedes algo de coseita propia, é verdad. Entón, achegades á caixa, aplicades eso a caixa forte. Botadevos todos para atrás. Se leva alguén un hostiazo, levo eu, veña. É que aquí ninguén ten un Dispel Magic. Non. Home, seguro que... No, non sei, é seguro abrir eso. Quen o abriu? Non é No, seguro, xa me se me declarou. Quen o fixo? Abrino eu. Blacalabos. Era a salvación de destreza cando hai unha explosión nas cercanías. Bueno, sabes, o típico glifo Sí. Depende Sí, do efecto da trampa. DC-14. Se é un glifo de... Glifo forte, dis. Perdón? Un glifo... Sí, poden Como ter chis. distintos efectos, pero a cousa que sea unha trampa que faja pupa. Tírame unha salvación de destreza 14. Veña. Confiades, amigos. Se non, 4 dados de 6. No. Va, eso paso fácil, mira. No. Vistes? Facilito. 4 dados de 6. Tira, home, tira. Un poquinho, home. Recibes 16 puntos de daños de lume. Todo vivo. Bótame un prestigiación para limparme. Escoitades como algunhas caloriñas se lle pasan por Blacalabos. Entón, Eu non sen gritei. destruir... Bueno, non gritachedes, pero eu sí. Blacalabos non grita. Eu esperábame estos. É a voz interior de Blacalabos. A caixa ábrese. Podedes velo todos ben, demasiado ben. Vedes a cabeza preservada de alguén dentro da caixa forte. E vámoslo deixar Por aquí. que con a tirei eu? Meu pai!